boas tardes e benvidos a Celta Media. Benvidos ao Anxo Carro. Hoxe é tarde de fútbol en directo. Hoxe é tarde de fútbol de categoría xuvenil. O xuvenil do Celta, os nosos rapaces xoganse na praza na final da Final Four da Copa do Rei Xuvenil. Esta primeira semifinal que se vai disputar no Estadio do Club Deportivo Lugo, que vai enfrontar os Celta, o Real Betis Balompié. Moitísima ilusión depositada no día de hoxe en toda a nosa entidade. Queremos seguir facendo historia. Nunca antes na nosa historia o noso equipo xuvenil conquistou este trofeo tan prestixioso, a Copa do Rei Xuvenil. O meu carón para os comentarios na tarde de hoxe, alguén que coñece moi, pero que moi ben, o plantel dirixido por Alberto Suárez, que coñece moi ben a estes rapaces pola súa traxectoria na canteira celeste como técnico de categorías inferiores e tamén pois moi vencellado o proxecto do Celta Integra. Alex Abalde, é un placer estar hoxe aquí contigo. Hola, que tal, Alex? Como estás? Boas tardes, José. É un placer e un privilexio compartir con vos, con Celta Media, este partido entre dous clubes con un valor excepcional na formación de xogadores, na canteira, con dúas plantillas moi igualadas, moi valentes, con unha proposta de xogo moi interesante. Esperemos que nos ofrezca un fermoso espectáculo e esperemos a victoria dos nosos. Fai un día fermoso en Lugo, os exercicios de quecemento que xa realizaron ambos os dous conxuntos, tanto o Betis como o noso Celta, ese Celta xuvenil de Alberto Suárez que está a firmar unha Copa do Rei ata día de hoxe extraordinaria, deixando polo camiño equipos como o Villarreal, o Athletic Club, o Atlético de Madrid, ata esta Final Four, Alex, emocionantísimo, todo o traxecto que xa leva percorrido este equipo de Alberto Suárez. O traxecto que recorreu o equipo, a parte vai en progresión, vai subindo o nivel. Eu creo que o forte do equipo é o conxunto e o colectivo. Esa determinación, esa convicción en creer na victoria, en creer que poden conseguir a victoria frente a calquer equipo, pois nos atopan un partido que creemos que vai ser moi igualado, pero creemos que temos moitas posibilidades de sacalo e gañarlo. Sen dúbida, viviremoslo aquí en directo con todos vos en Celta Media. Falaremos do Betis, falaremos por suposto dos nosos tamén, antes de que comece ás 6:30 da tarde esta primeira semifinal da Final Four da Copa do Rei Xuvenil entre o noso Celta e o Real Betis Balompié. Pero antes de que comece o partido, de darlle aí unhas pinceladas a ambos os dous equipos a nivel táctico estratégico, a ver como plantexan o encontro ambos os dous entrenadores, imos poder escoitar a un deses protagonistas desta Final Four Xuvenil, pola súa traxectoria, polo seu benfacer e polo que está a conseguir, liderando a este Celta Xuvenil. Estes días pudemos falar con Alberto Suárez, o técnico do Celta Xuvenil de División de Honra, e isto foi o que dicía. Moita ilusión, creo que é o que estamos mostrando durante todo o torneo. O equipo está competindo increíble, vamos seguir nesa línea coa mesma ambición, sen poñernos ningún teito, competir os 98 minutos, 120, o que dure a eliminatoria. Calquera que nos tocara ia ser un auténtico equipazo. O Betis, xa vemos, só hai que ver como está facendo as cousas xa o ano pasado, este ano, ven de eliminar o Real Madrid en Valdebebas. Vai ser un partido moi exixente, pero que temos clarísima que podemos competir contra calquera. Levámoslo demostrado durante estes 3 partidos, un partido bonito, seguro para o espectador, e que vamos a dar o máximo. A
nivel de todos os xogadores está sendo moi alto, pero destacaría o colectivo. Se algo nos caracteriza esta temporada é o grupo que facemos, como competimos dende o colectivo, como atacamos dende o colectivo, como defendemos dende o colectivo. Creo que hai unha imaxe no partido do Atleti Bilbao nos últimos minutos, apretando a pares altísimo con un resultado a favor. Esa é a esencia deste grupo. A enerxía está polas nubes, os rapaces están adestrando a un nivel moi alto, todos queren ser partícipes, todos queren ter o seu lugar nese partido, e a verdad que dende que comezou a temporada este ano é unha gozada vir a adestrar. Xa o dixen varias veces, creo que a clave deste grupo o que disfrutamos do día a día, o que disfrutamos de competir xuntos, e creo que iso que se contaxia a todo o mundo. Particularmente para min é un partido especial, como canteirán do Lugo, adestrei bastantes veces nese campo, e bueno, creo que é un escenario ideal para un partido destas características. É un sitio moi bo para mostrar o noso fútbol e que os rapaces desfruten do que máis lle gusta. Bueno, eu pediríalles a todos o esforzo de acercarse, de sumar. Creo que foron importantísimos en conseguir este pase a Final Four, e van ser moi importantes o mércores en Lugo. Nos o que prometemos é que van ver un equipo con moitísima enerxía, un equipo valiente que seguro que non os vai defraudar.
Escoitábamos as declaracións de Alberto Suárez cando xa vemos en pantalla, Alex, a aliñación do Real Betis Balompié con Manu González, Óscar Masqué, esa liña defensiva con Emanuel, Curro Macías, Carlos de Roa, Miguel, Iván Corralejo, Ricardo Fúnez, Olla, Rubén Desa e máis Morante completarían ese ataque do Real Betis Balompié. E aí están os nosos, os rapaces de Alberto Suárez. Boas palabras de Alberto Suárez, Alex, moitísima ilusión, como dicíamos. Sí, moitísima ilusión, unha competición que será moita ilusión, moita pasión, é unha oportunidade única, parte nun escenario fantástico. Como decíamos antes, o espírito do equipo é fantástico agora, está moi alto, teñen unha convicción tremenda en poder gañar o partido e acceder á final. Pois esa final ansiada por os dous equipos, por todos estes rapaces que están a loitar por unha plaza na final desta Final Four que se está a disputar aquí na cidade de Lugo, na casa do Club Deportivo Lugo, neste fermoso campo xa mítico do fútbol galego, Anxo Carro. De seguido coñeceremos a aliñación titular do noso Celta con Izan Server en portería, con Jorge Sálamo, Raúl Chirveches, Noah Rodríguez na liña de centrais, Mateo Sobral vai estar no medio do campo xunto a Anthony Callat, nun costado vai estar Xandre Fraga, no outro Hugo Pérez, Aldrin Kibet, Jorge Pérez Lafuente e Ángel Davila, pois van a estar na punta do ataque, Alex. O clásico un 3-4-3 que está traballando moito tanto o primeiro equipo filial como categoría inferiores do Real Club Celta. Vamos a ver a altura dos xogadores máis adiantados, de Ángel, de Jorge, de Kibet, para saber se xogamos máis con dous puntas ou dos xogadores máis na segunda altura. Análise de Alex Abalde do que vai acontecer dentro de moi pouquiño, xa o colexiado preparado. Ambos os dous porteiros tamén recibindo as últimas indicacións. Ven aí como Manu González, con moitísima traxectoria tamén nas categorías inferiores do Betis, o adestrador Javi Barrero, que tivo un papel protagonista nas últimas xornadas fronte ao conxunto verde e blanco, con moitos cambios, liderando, eso sí, a súa liga, o líder do seu grupo na división de honra, este Betis, que vai comenzar xogando a pelota, o Celta de Alberto Suárez, agardando por a súa primeira posesión nesta ilusionantísima semifinal de Copa do Rei Xuvenil. Pode ser algo histórico, como dicíamos antes na previa, conseguir esa plaza na final que se vai disputar o domingo pola mañá. Agardaremos por ese momento de conseguilo, pero tamén haberá que estar pendente da outra semifinal que se vai xogar no día de mañá, xoves, entre o Barça e o Depor. Recuperamos a posesión de pelota xa na primeira xogada. Este Kibet quere meter o balón cara adentro, yo que pode haber un segundo balón aí, quere pelexando ata o final aí esa pelota Ángel Davila, e xogando cara atrás nestes primeiros segundos de encontro no Anxo Carro. Move o balón o Celta por dentro, a orientación do xogo cara a esquerda. Quería chegar a esa pelota Hugo Pérez, recupera o Betis, teñen velocidade aí para sair. Este Morante que quere encarar, a axuda de Mateo Sobral, o yocaneo de Morante, vaise de Sobral, querese meter na área, descarga cara fora, no balcón, pode haber perigo nese costado e o disparo marcha fora, ese primeiro disparo cruzado do Betis, no primeiro minuto de encontro. Boa chegada do conxunto andaluz, Alex. O primeiro minuto que vai a acontecer o do resto do partido, que mostran as características de cada equipo. O Celta vai intentar ter a pelota, ser protagonista, e o Betis, sobre todo cos xogadores de fora, con Morante e con Olla, con moi bo uno contra un, a partir do seu pé van a intentar desequilibrar. Sen dúbida, a primeira declaración de intencións do Real Betis Balompié nesta xogada. Quere máis o conxunto andaluz, vai Morante, buscándolle as costas a Jorge Sálamo. Boa axuda tamén dende o eixo da zaga, evita que saia esa pelota e quere darlle continuidade ao Betis a esta posesión, a este ataque. Xogando Romero outra vez pola dereita con Morante, volve Romero cara ao seu compañeiro na zaga, Curro Macías. Curro xoga cara atrás co seu porteiro Manu González, a presión é boa de Jorge Pérez.
Boísimo traballo na presión, agora a ver se o Celta é capaz de recuperar a posesión, tranquilizar un pouquiño as pulsacións nestas primeiras fases do encontro. O que hai perigo, vai Jorge Pérez por dentro, intentaba a combinación aí Jorge Pérez con ese desmarque, o que atopou foi o córner, enviou a pelota fora. Curro Macías, aí está esa disputa, un xogador moi físico, Jorge Pérez Lafuente. Alex, é unha baza que ten que xogar aí o Celta. Sí, é importantísimo, queremos ser protagonistas con balón, tamén sen balón, a presión vai ser moi alta. É importante que nesas recuperacións en campo contrario podamos correr, podamos ser verticales ca portería, e será a situación sobre todo de balón parado que tan ben está traballando este ano o xuvenil do Celta. Vai botar o córner Jorge Sálamo, marcando xogada de estrategia, moitos rapaces agardando por o remate. Vai Jorge, pon o balón ao primeiro pau, esa peiteada aí no primeiro poste, rematou nas luvas de Manu González, que monta xa o contragolpe pro Betis. Ten que replegar ben o Celta agora. Morante cara adentro, ben no traballo defensivo de Kibet. Aquí traballan todos ben en defensa, a recuperación do xogador keniata, moi protagonista tamén nos encontros anteriores nesta Copa de Rei, con goles e asistencias de moitísimos quilates. Aldrin Kibet, un saúdo tamén para toda a xente que está a seguir o partido dende Kenia, que de seguro son moitos, porque o de Kibet cos keniatas é unha maravilla, o que temos aquí con Kibet e os seus seguidores no seu propio país. O xogador de modas que tiene inferiores do Celta, e agora que está tocando as portas do Fortuna, sendo titular o pasado partido. Os aficionados aí en Kenia están radiantes por terlo aquí. Gañamos novos afeccionados do Real Club Celta. Traspasando fronteiras coa xente da Madroa, ¿no? Como Aldrin Kibet. Agora vai ser posesión para os nosos. O capitán Xandre Fraga xa xoga cara atrás, iniciando de novo entre centrais, colocándose aí na fase de iniciación. Vaise cara adentro moi ben Hugo Pérez, quere meter ese balón longo, a piques estivo de controlar esa pelota Xandre, e aí que ten que aproveitar tamén esa profundidade que lle dan por banda os dous carrís, ¿no? de Alberto Suárez. Alex, que é unha proposta interesante, o esquema do xuvenil. É un sistema moi difícil de igualar, é moi difícil de defender. Normalmente os equipos contrarios están igualando e xogan con 5 defensas. En este caso o Betis non iguala, van a ter que estar moi ben nos intervalos defensivos, en distancia de xogadores, para poder parar a nosa ofensiva. Agora hai falta sobre Xandre Fraga, e vai ser posesión para os nosos de novo. Xa pido o balón Mateo Sobral, vai o colexiado aí a poñer un pouquiño de orde, a ver se ubica ben a toda a xente a distancia correcta para que poidamos colgar ese balón a área do Anxo Carro neste momento do encontro, camiño do minuto 5. Vai ese balón colgado, a defensa do Betis despexa a pelota e vai caer Aldrin Kibet, que xoga para atrás con Izar Server. Ollo ese control orientado de Izan, non quere problemas, bota o balón cara adiante. Esa segunda xogada, podemos correr aí con Jorge Pérez, outra vez aí a disputar o balón. E vai ser unha constante aí de xogo físico, de atopar o desmarque correcto. E o aplauso de Alberto Suárez aí, os seus rapaces, pedindo tamén un pouquiño de calma. Importante nestos primeiros compases xestionar ben o tema dos nervios, Alex, que xogan ás veces malas pasadas en días como o de hoxe. É unha cita importante para os nosos xogadores, unha cita que dan máis importancia, é moi relevante para eles. Están esperando este partido onde vai moito tempo, e a xestión desos primeiros minutos eu creo que foi moi boa. Xogamos bastante tempo no campo contrario, solventamos a única ocasión que tiveron eles na contra, e creo que agora o equipo vai a mostrar as súas ferramentas, vai estar máis tranquilo e vai poder xogar como habitualmente fai. Mira, agora quería esa presión Anthony Callat, pero cometeu falta sobre o xogador do Betis. Intenso na presión o Celta tamén, sabedor de que o Betis é un equipo que xoga moi ben a pelota. Antes non tivemos tempo na previa, solventando algún que outro problemiña técnico, Alex, pero quedounos aí no tinteiro o tema de que este Betis é un boísimo equipo moi traballado. É unha plantilla espectacular, moitos xogadores ten experiencia xa en primeira red co filial do Betis, incluso Corralejo, número 21. Xa ten 3 partidos co primeiro equipo en primeira división, un xogador con unha gran visión de xogo, moitísima calidad, que lanza moi ben os xogadores que ten por fora, sobre todo Morante, internacional tamén son 19,
a partir do seu pé van intentar constantemente desbordar, buscar portería contraria e traballar moito no uno contra uno. Vai sacar de portería Izan Server. Salle pide o balón aquí na esquerda Raúl Chirveches. Xoga para Noa. Este bota o balón cara adiante. Co peito Jorge Pérez Lafuente non consegue controlar esa pelota, pero vai pelexar ata o final, obrigando a Betis a xogar cara atrás, aínda que eles tamén queren xogar por dentro. Boa recuperación agora, Ángel Davila protexe a pelota. Hai un suxeitón aí, piden falta, non concede esa incidencia ao colexiado. Unha protesta por aí, recupera o balón o Betis. Saindo dende atrás agora con Curro Macías, xogando co seu porteiro de novo, e aí estaba na presión Kibet, ocupando esa posición media punta, un pouquiño volante esquerdo, ás veces caendo detrás dos dous puntas. Ángel Davila sí que está un pouquiño botado á dereita. Esquema difícil de igualar, como decías, Alex, sí, con moita mobilidade arriba. Ollo espera agarda que hai un roubo importante, balón cara adentro, este Jorge, o control que desella atrás e o disparo de Ángel, a parada de Manu González, en segunda instancia o despexe de Manuel, e aquí tivemos a primeira clara. Ángel Davila, piques estivo de marcar, pide algo de tensión o porteiro do Betis, ocasión clarísima por Celta, Alex. Fantástica presión alta do equipo, fantástico cando apretan o poseedor de balón de espaldas a portería, un estímulo defensivo para aí aumentar a agresividade e buscar esas situacións de portería desde 20, 25, 30 metros. Pois isto vai lle servir seguro o equipo para gañar confianza. Vai Kibet, mete o balón raso, a disputa segue aí preto do banderín de córner, o caneo de Hugo Pérez, perde a pelota, pero aínda así Kibet continúa coa presión. Importantísimo que o Celta gañe confianza neste tipo de presións, neste tipo de xogadas. Ollo aí que non pode complicarse. Mete o balón para Raúl Chirveche xogando pola esquerda. Hugo Pérez pisa a pelota, aí trabucouse no envío, non entendeu aí moi ben Kibet o que quería facer o seu compañeiro Hugo, e aínda así apurou o final. Vai ser saque de banda pro el do Betis. Vela aquí a xogada repetida, ese control defectuoso de Jorge que quedou ya ao final para un disparo claro de Ángel Davila, o goleador deste Celta xuvenil. Actualmente o Pichichi da Copa del Rei está destapándose como magnífico goleador nesta competición, un xogador que suele xogar na punta de ataque, tamén na segunda altura de media punta. Neste caso vais un poquito máis a súa posición e deixa máis a Jorge como punta do equipo. Pois está a ser a referencia Jorge Pérez Lafuente, un pouquiño máis escorado cara dereita. Ángel Davila que xa tivo, Velai está outra vez correndo pola pelota, a primeira clara ocasión do encontro pro Celta de Alberto Suárez. Mais do Celta pola dereita, Xandre xogando por dentro con Kayat. Anthony para Mateo Sobral pivotando o xogo por esa zona central, e acabou a pelota nos pés de Hugo Pérez. Volta cara atrás con Jorge Sálamo, este con Raúl, e Raúl cara dereita con Noa. Por dentro Noa filtrando ese balón, rompendo liñas de presión, aínda que o control non foi bo. Fíxate aí de novo na presión de Xandre, como se activan os seus compañeiros tamén para obrigar o Betis a xogar o balón cara atrás. O que fai agora Óscar Masqué con Curro. Manuel non quere saber nada da pelota, ollo ese balón a piques de Terbeleno aí porque podía continuar a carreira Rubén de Sá, pero Izan Server tiña todo baixo control. Xogo a Celta dende atrás, 10 minutos de xogo no Anxo Carro nesta primeira semifinal da Final Four da Copa do Rei Xuvenil, soñando cun pase a unha hipotética final que de conseguilo pois estaríamos nunha posición de privilexio para seguir escribindo páxinas de historia no club e por suposto na canteira, que aínda non somos quen de celebrar este título da Copa do Rei que tanto ansían os rapaces de Alberto Suárez, pero aínda temos traballo por diante. Vai o Betis pola esquerda, ese disparo de Olla, ben defendido, eles tamén teñen prisa para sacar rápido de banda. Carlos de Roa xogando por dentro agora o Betis, aí vai o balón cara a área, mete a cabeza ben Raúl Chirveche e bota o esférico cara atrás o conxunto andaluz. Deixa pasar a pelota, pero está moi activo aí a Xandre Fraga para botar o balón fora e impedir un novo ataque do Betis. Suárez pedindo tamén
que non baixe a concentración, que os rapaces estean activos. Como dicía antes tamén Alex Abalde, pois hai que saber xestionar ben as emocións. Efectivamente, hai momentos que tengamos que defender en bloque baixo, aí temos que tener tranquilidade, temos que tener pausa, estar ben organizados, quitarse de dos situacións de xiro por dentro, porque eles van a encontrar a ventaxa por fora. Mira Jorge Sálamo aí metendo o balón comprometido a Izan, non quere rifar a pelota o Celta, bocaneo agora pola parte dereita de Noah, que xoga por dentro para Callat, e o cambio de orientación de Anthony Callat para Hugo Pérez. O desmarque de Kibet, ese control orientado de Kibet, quere marchar de Curro, mídese en velocidade de Kibet, pode entrar na área, pide penalti Aldrin Kibet, tímidas protestas, o xogo continúa, dixo colexiado que non hai nada, que rápido de Kibet, Ten unha maneira de executar todas as accións técnicas espectaculares, parece que vai acelerado respecto aos seus compañeros, respecto aos rivais. Aí estivo Curro Macías a piques de cometer penalti sobre Kibet porque marchábase o Keniata. Segue acumulando porcentaxe de posesión o Celta, xogando agora polo costado dereito do céspede de este fermoso estadio, Anxo Carro. Curioso, cuanto menos, é un dos estadios míticos do fútbol galego, como dicíamos. E todos estes rapaces, pois, moi metidos neste escenario. Agora hai falta sobre Callat. Esa conducción de Anthony Callat, outro dos xogadores importantes deste Celta juvenil, e con moita presencia nos encontros anteriores, presencia ademais con moitísima capacidade de chegada, de traballo, é un xogador moi polivalente, Anthony Callat. Con Kibet foron dos xogadores máis destacados dos 3 partidos anteriores, é un xogador actualmente moi determinante no equipo e con moita influencia ofensiva, tanto defensiva no 11. Vamos a ver esta falta, ollo que pode haber perigo. Balón colgado, pasado segundo pau, chega Jorge, queda morto esa pelota, non a saca ninguén, pode entrar, gol. Gol do Celta. No minuto 14 da primeira metade, ata aí vai celebrar o gol Izan Server, tamén o porteiro. Chega este tanto do Celta juvenil adiantándose nesta primeira semifinal, unha xogada rocambolesca, un pouco tola aí no segundo pau, chegou o balón, ninguén do Betis despexa esa pelota, e logo dun despexe inicial hai un rebote, hai un rebumbio, e o balón acaba entrando, ímolo ver repetido, ese balón o segundo pau, queda morto na área pequena, ninguén despexa, e penso que pode ser Curro en propia meta, celebra Xandre. A casa quedou sen barrer por aí e o balón entrou, que é o máis importante. Gol do Celta, Betis 0, Celta 1, minuto 15 da primeira metade. Alex. Outra vez o balón parado que abre un encontro este ano, o traballo de Alberto Suárez, o traballo de Jacobo como segundo entrenador en as accións a balón parado é fantástico, le damos moitísimos goles, un 30% dos goles a favor en Liga e a través das accións a balón parado. E mira que ven que ese todo traballo, todo sembrado nestes meses de entrenamento, pois podemos encontrarnos con un gol de falta lateral, cun fantástico lanzamento de Mateo e si unha mala defensa de centro lateral do Betis. Mala defensa, non houve despexe inicial, un segundo despexe peta en Curro ou en Xandre, aí entre os dous, ollo que pode haber agora a resposta do Betis, a chegada e a boa parada no primeiro pau de Izan, aguantou ben Izan Server, boa resposta do Betis, nada máis encaixar o tanto. Alex, ollo con isto porque a concentración ten que ser máxima. Correcto, normalmente despois dun gol sempre te relaxas un poquinho, pois esa relaxación levou a un golpeo á espalda da liña defensiva do Real Cruz Celta. Creo que Izan non estuvo moi ben na relación coa liña, dudou unha saída, pero despois resolveu de maneira moi solvente. Aguantou aí, ollo córner. A prol do Betis, balón colgado, corazón da área, mete a cabeza Jorge Pérez e o remate, acaba fora por enriba do longueiro da portería que defende Izan, que aguantou ben esa resposta do conxunto andaluz logo de encaixar ese tanto que case non tivemos tempo de analizar. O primeiro gol do Celta, un pouco aí entre Xandre, Curro, a pelota acaba entrando, pode ser autogol, dende a miña posición parecía que petaba no defensor do Betis, aínda que Xandre Fraga celebraba, por suposto. Correcto, pero todo parte de un moi bo lanzamento de Mateo, sí. Unha moi boa entrada en timing correspondente en dos grupos. Creo que a acción a balón parado é a escollida, sae.
por sorte nos levamos o rechace e pudimos marcar gol. E agora o Betis, logo da arenga do seu adestrador Javi Barrero, quere apretar despois de encaixar ese tanto. No minuto 15, máis do Real Betis. Pola dereita quere entrar Morante non atopa ninguén para asociarse, aínda que o balón segue nos pés dos xogadores verde e blancos. Funes, cara atrás, Curro Macías non quere xogar, non pode con Emanuel porque a presión é boa do Celta, xoga co seu porteiro. Ollo que a presión continúa, ten que saltar agora Kibet. E o que fai o Kenyatta, pode roubar a pelota. Ollo o roubo de Kibet, metese na área Kibet, o de disparo de Kibet, gol! Gol do Celta! Marca Kibet, minuto 17, primeira metade. O segundo tanto dos de Alberto Suárez logo dunha boísima presión. Como está a traballar esa faceta do xogo o Celta xuvenil na tarde de hoxe. Boísimo traballo de Kibet, rouboulle a carteira a Curro Macías e plantouse diante de Manu González para definir por baixo. Tanto de Kibet, este rapaz é unha maravilla. Betis 0, Celta 2, marcou Kibet. Fantástica presión alta, pares, como igualamos despois de pase atrás do Betis. Eles non son capaces de romper a nosa presión, defendemos moi ben o terceiro hombre, hai moi bons cambios do oponente e esa agresividade de Kibet, esa maneira de executar todo tan rápido, conleva nun bo robo e unha moi boa definición na portería de Manuel González. Pode ser casualidade, Alex, pero hai escasos 5 minutos falábamos da rapidez deste rapaz, de Aldrin Kibet, de como podía meter en problemas a Curro Macías. E aquí a xogada, o Curro que está a sufrir no que levamos de encontro, o central do Betis, aproveitou no ben Aldrin Kibet. Curro que foi o héroe do anterior partido contra o Real Madrid, onde marcou o último gol no desconto que deu a victoria. Agora mesmo está sufrindo moitísimo con Kibet, esa velocidade, esa calidade que ten, parece que vai a un ritmo diferente do resto, está sendo moi determinante a nivel ofensivo. Agora, logo deste tanto de Kibet, a realización otorgáballe o primeiro tanto do Celta a Xandre Fraga. Non sabíamos aí se fora Curro en propia porta ou se fora o capitán do Celta. Apuntamos aí tamén eso importante. Ollo a resposta do Betis, tamén ben defendida por parte do Celta. Estamos moi ben plantados, estamos moi ben situados, moi ben colocados. E ten que estar satisfeito Alberto Suárez co que estamos a ver do seu equipo nestes primeiros 20 minutos. 2 goles de vantaxe xa, Alex. O inicio do partido é inmellorable no resultado. Ao final hemos aproveitado as dúas ocasións claras que hemos tido en defensa. En esa presión alta estamos sendo moitos problemas. De momento na presión, en a defensa organizada, que estamos en bloque medio baixo, estamos ben organizados, moi compactos, moi solventes, as liñas moi estreitas. E estamos defendendo de maneira moi boa. Tanto con balón como sen balón. Estamos a ver a un Celta moi metido, moi concentrado nesta primeira semifinal da Final Four da Copa do Rei Xuvenil. Marchouse ese envío e vai ser saque de banda pro dos nosos. Agora con tranquilidade, hai que tamén saber xestionar os encontros cando o marcador é tan favorable. Os 20 minutos de xogo, que non é doado, agora non deixarse ir, que penso que non o van a facer porque a concentración é máxima xa dende hai tempo neste Celta xuvenil. Correcto, hemos solventado xa o primeiro arreón do Betis despois do primeiro gol. Mira que mellor maneira que facelo con outro gol co segundo. Agora creo que estamos un poquito mellor que eles parece que están un poquito máis afundidos, parece que teñen máis dudas, tendrán que cambiar o plan, tendrán que buscar diferentes alternativas, a ver se nos sorprendemos e podemos pillarlos a espalda da liña defensiva con máis espacio. Xogando por dentro, Rica Funes, sen dúbidas, aí o dorsal número 8 do Betis, moita calidade tamén con balón eles, pero non están a ser capaces de meter en problemas o Celta, salvo a primeira ocasión do partido no minuto 1 que sí que conseguiron un disparo perigoso, pero nos estamos moi metidos, moi concentrados. Fixadevos aí en Xandre como vai presionar ata o final sin cometer falta. Aplausos dos seus compañeiros no banco, do seu adestrador. Agora vedes aí por detrás a Alberto Suárez saltando. Aquí o gol repetido de Kibet, que presión e que boa definición tamén. Non ten ningún tipo de nervios agora de definir ante Manu González. Esa pausa que ten o pisar o área é única, e moi pouco que os xogadores a teñen.
baixar as pulsacións, non precipitarse, causar cerca da portería contraria, é moi complicado. Ollo que non hai falta, perdona, agarda aí un segundiño, pode haber perigo por parte do Betis, o disparo, marcha fora, por si acaso. Vou aí Ethan Server para cubrir espazos na súa portería. Pedían falta aí os xogadores do Celta, o colexiado dixo que non había nada. Rafa Olla a piques estivo de meter en problemas os nosos. Importante o primeiro paso na recuperación, alexala rápido, se pode atacar perfecto, se non le va a lanzar fora, porque eles van a ser moi agresivos nesa pérdida de balón. Novo córner do Betis, sacan en curto, balón colgado, corazón da área, sai aí con problemas Ethan Server, o balón pasease, imos ver se pode evitar que saia esa pelota non, e vai ser saque de banda prol do Celta. Indicou o xuiz aí na liña que o saque de banda tiña que ser a prol do Celta. Agora con algo de tranquilidade, imos ver como somos capaces de sair dende atrás, porque adiantou as liñas o Betis nesta xogada para presionar. Non quere problemas o Celta, bota o balón cara adiante, mete a cabeza Curro, fai o propio Mateo Sobral, equivócase aí, ollo que pode haber perigo, olla que cae, non hai nada. O traballo defensivo de Raúl Chirveches, outro rapaz que está a medrar moito aí no eixo da zaga do Celta A, do Celta Xuvenil A. Un xogador que empezou con licencia do Xuvenil B, fixose un hueco na plantilla do Xuvenil A, xa con licencia do equipo. Está sendo indiscutible como central do Eixe nesa liña defensiva do Real Club Celta. Agora quería aí aventurarse Emanuel Engoran, dixo Ethan Server que tranquilidade, que xa domesticou a pelota para iniciar de novo. Pide o coiro aquí na esquerda Hugo Pérez, o balón é longo sobre a posición de Jorge Pérez Lafuente, non hai falta, ollo que pode haber perigo, ten metros para correr Jorge, vaise plantar na frontal, vai encarar a Curro, chegan as axudas, esas axudas pois impiden que o dianteiro celeste prospere no ataque, agora comete falta, pero outra vez nun duelo físico, Jorge Pérez Lafuente xerou unha ocasión de perigo, un achegamento á área do Betis. Estamos entendendo moi ben o xogo, ante a presión alta deles, están igualando con Morante, Corralejo e Desa aos nosos tres centrais. Cando nosos carreiros baixan a altura, pois encontramos situacións de última liña con Jorge, con Ángel, que son moi potentes. Ollo despexe non é bo de Raúl, agora pode cometer falta, seguiu o ataque, eles atacan pola esquerda, o disparo cruzado, chapaus en problemas, Ethan Server, moi seguro tamén no guardameta do Celta Xuvenil, polo de agora neste encontro, nesta primeira semifinal da Final Four, da Copa do Rei Xuvenil, soñando cunha praza na final do domingo. Outra pérdida de pelota, esta vez foi Anthony Callat, balón cara a dereita, ata aí caeu Rubén Desá, xoga con Morante, Morante pisa a pelota, pico da área, e o Celta que sai un pouquiño cara adiante, un pasiño para impedir que xoguen con facilidade, optan pola esquerda, balón rasiño, non chega ninguén, e vai ser de novo saque de esquina pro do Betis. Minutos de sufrimento que temos que solventar canto antes. Creo que necesitamos un poquinho máis de control, máis de pausa con balón, sobre todo ter a paciencia e a sabiduría de tamén defender con balón. Creo que é importante son estes minutos para parar tamén o ritmo de xogo deles. Que dicíamos antes, non? Tamén saber xestionar esta vantaxe de 2 goles no marcador, non deixarse ir, manter a concentración e defender tamén con balón, como dicía Alex. Ollo ese envío, mete puños Ethan, na frontal está Kibe, tamén Hugo, caeu un dos nosos aí na área pequena para o xogo colexiado, para interesarse polo xogador que está tendido, ten toda a cara aí manchada de cal. Este parón... Jorge Sálamo vai pedir, penso que unha toalla ou algo, porque non sei se poderá mirar algo aí con toda a cal metida nos ollos, que cae coa faciana xusto na liña de cal da área pequena. Un golpe complicado, vemos que parece que está caracterizado como un actor. Sí, sí. É importante tamén que este minutiño pois relaxarse, tamén que nos sirva para controlar un poquito máis o xogo, para ter máis pausa, porque está sendo moi agresivo o Betis, xogando campo contrario, está ponmos en moitas dificultades. Pois polo de agora as dificultades están, sí, pero o traballo ben feito tamén. Betis 0, Celta 2, minuto 26 no Anxo Carro, semifinal da Final Four da Copa do Rei. Balón longo de Manu González, cara a posición de Olla, quere aparecer tamén por aí Morante, cambiouse de banda Morante nesta ocasión, a defensa de Xandre, mete o pé abaixo Xandre, un xogador moi intenso,
moi correoso Xandre Fraga, vai seguir pelexando esa pelota ata o final e consegue que xogue malo o futbolista do Betis para que recupere Ángel. O pase de Ángel Dávila cara a Quivet non chega e aparece a contra do Betis. Por dentro xogando Rafa Olla, perde a pelota, bo traballo defensivo de Ángel Dávila tamén. Isto é unha das características do noso equipo polo de agora nesta semifinal. Os dianteiros traballando e moito sen balón. Hai moitísimo desgaste sempre na primeira liña cando presionamos o equipo rival. Despois o que saber estar compactos, xuntiños, distancias estrechas que nos superan o primeiro grupo de xogadores, tener o foco de atención sobre todo nos paseos laterales, defender moi ben o duelo, na última zona defender os centros laterais porque van a ser constantes por parte do Betis nestes minutos. Pois aí vai outra intentona do Betis, balón longo, a terra de ninguén, e xa controla cos pés Izan, abrindo cara a esquerda, Jorge, apóyase en Hugo, controla Hugo Pérez, pisa a pelota, quere marchar da súa marca, vai no intentar por aí, aínda que ese duelo penso que gañara Óscar Masqué, aínda que o colexiado pitou falta pro el do Celta. As protestas de Óscar Masqué e o colexiado dicíndolle con tranquilidade que asuma esta infracción que estamos vendo repetida. O suxeitón por parte dos dous xogadores, decantouse a balanza pro el dos nosos. Hugo Pérez, balón longo, cara a posición de Jorge, o controle bo de Jorge Pérez Lafuente, apoiándose agora en Ángel Dávila, ergue a cabeza Ángel, ten tempo para xogar, cara dereita Xandre, Xandre Fraga, máis atrás os seus compañeiros, Noah Rodríguez para Chirveches, e Raúl ten dúbidas a hora de xogar cara a esquerda, volve pola dereita, oi esa pelota de Noah con dificultade, acaba fora, e terá que sacar de banda o Celta xuvenil. Non somos capaces agora de salir da presión do Betis, estamos buscando os xogadores da segunda altura, estamos buscando directamente a Ángel, a Quivet, pero non temos ese peso suficiente para encontralos. Ante a presión tan alta a pares do Betis, nos ha sabido asustar xa, están igualados a pares. Creo que podemos sacar moito beneficio tamén no xogo co última liña, onde Jorge e Ángel están sendo dominadores das accións un contra un. Sí que estános a costar un pouco xogar por dentro, estamos vendo porque o Betis tamén está ben axustado por dentro, pero eses balóns directos cara a Jorge, cara a Ángel, sei que cara a Quive tamén, sí que están sendo opcións principais e interesantes, como esta outra vez, Jorge Pérez Lafuente loitando corpo a corpo outra vez con Manuel e presionando o porteiro, obrigando a Manu a xogar cara arriba. Esa disputa ten que ser do Celta, esa segunda xogada pedía aí Quivet, aínda que non chegou a súa posición, e acabou nos pés de Manuel, balón longo de Manuel, cara a terra de ninguén, e controla Izan Server, de novo Izan para iniciar unha nova xogada, Jorge Sálamo, oriéntase cara a esquerda Sálamo, aparece Hugo Pérez, por dentro Hugo, ao pé de Quivet, xogando con Anthony, boa combinación, agua que non chegou ben aí, con proxección Hugo Pérez, estivo atento Óscar Masqué para xogar de novo co seu guardameta. Mal control, aínda que acaba converténdose nun control orientado de Carlos de Roa. Pedía por dentro Iván Corralejo, non o viron, meteron ese balón longo que acabou rexeitando a defensa do Celta. Recuperación de Quivet, mete o pé abaixo aí Rica Fúnez, e volta a empezar para o Betis. 0-2, gaña o Celta no minuto 30 de partido aquí no Anxo Carro. Envío longo e esa carreira, boa acción defensiva de Raúl Chirveches, meteu o corpo, non puido facer nada aí Rubén de Sá. Importante tamén a seguridade que están a ofrecer os nosos defensas nesa liña de tres atrás, polo de agora nesta semifinal, partido importantísimo, ilusionantísimo, emocionantísimo, e que polo de agora vai encarrilado a prol dos nosos con este 0-2. O tanto de Xandre Fraga, logo dun rebumbio na área pequena, e o segundo obra de Aldrin Quivet. Fundamental o comportamento dos tres centrais, está nun momento de confianza moi grande, moi elevado, a nivel físico está moi ben. Creo que vai ser fundamental o seu traballo para evitar os ataques do Betis, esos balones á espalda deles, onde van a ser moi peligrosos. Non querían problemas aí, nin Raúl nin Noah, botaron o balón fora. E vai ser de novo córner a prol do Betis. Xa van bastantes córners a prol do conxunto verde e blanco. Polo de agora todos ben defendidos por parte do Celta. Marca a xogada Rica Fúnez. Balón colgado primeiro Pau. Mete a cabeza Jorge Sálamo. Na segunda xogada aparece Quivet. Outro testarazo. Curro peina a pelota. E acaba morrendo esa xogada nas luvas de Izan Server.
moi ben o equipo de momento en acciones a balón parado defensivo, onde estamos sendo dominadores, estamos sacando todos os balóns da nosa área de maneira moi solvente. Outra vez pola esquerda, Kibet por dentro agora pedindo a pelota con personalidade, xira Kibet, pone a correr aí a Hugo Pérez, non vai chegar por pouco, protexe o balón Óscar Masqué, e vai ser banda pro Betis, eles tamén teñen presa agora, lóxicamente, porque o resultado é moi desfavorable pro Betis, logo desas accións pois case seguidas, non? O primeiro tanto e o segundo do Celta, este 0-2. Agora hai falta. Sacan en curto, balón para Curro. Mete por dentro para que sexa o capitán Iván Corralejo quen xogue agora, quen leva a batuta deste novo ataque do Betis. Rica con Iván, e Corralejo leva o balón cara a esquerda. Carlos de Roa agora con Rafa Olla, vai encarar a Xandre. Xandre Fraga defendéndose dos ataques de Rafa Olla, sigue o caneo e bo traballo boísimo outra vez de Xandre Fraga. Seguiremos falando deste tipo de xogador correoso que non perde ningún ápice de concentración en ningunha xogada, tanto en defensa como en ataque. Aí temos bo capitán neste xuvenil. Hiperconcentrado, con unha capacidade de repetir esforzos brutal, no duelo moi bo, moi intenso, moi agresivo. De momento está cedendo ou facendo un partido moi bo ante un rival que ten moi bo contra uno como é Olla. Sen dúbida, hai que estar aí moi concentrado para tapar ben as intervencións de xogadores como Rafa Olla, tamén Morante no outro lado, que ás veces tamén cae por esa banda onde está a defender Xandre Fraga. E o traballo tamén en defensa coas axudas está a ser bo na banda esquerda con Hugo Pérez. Recuperación de pelota de Jorge Pérez Lafuente, pensábamos que podía pitar falta o colexiado, non o fixo. Agora en segunda instancia tampouco hai falta, hai contragolpe do Celta, a conducción de Callat, desmárcase tamén Kibet, cara el vai a pelota, pode canear Kibet, vaise cara dentro, chegou a axuda Emanuel e botou o balón fora, ainda que Mateo Sobral está activo na recuperación de pelota, pero perde nesa segunda xogada. Ataca o Betis, bo traballo defensivo agora replegando o Celta. En defensa ten que axustarse agora o conxunto de Berto Suárez, balcón do área, o recorte, o caneo de Iván Corralejo. Xa chegaron máis xogadores do Celta para defender este ataque, balón colgado, o remate moi débil, acaban as luvas de Izan. O traballo de volver cara atrás, de acumular homes logo dunha pérdida de pelota arriba, tamén estamos a ver que é bo, a activación tras pérdida é boa, Fantástico repegue, defendendo sempre o pasillo interior, intentando levarnos hasta fora, e unha vez estamos na última zona, moitas pernas, non facer entrada e simplemente evitar situacións como as do rival e que golpeen a portería. E que acaben en remates frouxiños, como este que acabamos de ver. Agora sí hai falta sobre o xogador do Celta, sinalou o colexiado, e con calma recuperaremos a posesión de pelota. Aquí esta falta repetida sobre Ángel Davila, protexe a pelota, un pouquiño suxeitou, un pouquiño dun, un pouquiño doutro. Al final o colexiado decantouse por o Celta. Hugo Pérez adiantando liñas de presión o Betis agora, tira un desmarque en axuda a Kibet, ata aí saiu Curro Macías para protexerse dun posible control orientado de Kibet. O que conseguiu é que o Celta saque de banda nunha posición inicial. Os xogadores del Betis están saltando moitísimo a presión, están cunha distancia de salto moi grande. É fundamental a ver se nosos carrileiros, Hugo sobre todo, gaña tempo e espacio co seu par para a partir de aí contar con Kibet, que está facendo estragos na liña defensiva rival. Aí vai Hugo Pérez, atopando oxíxeno, enviando ese balón cara ao costado dereito, onde existía máis liberación. Bo xesto técnico para liberarse da presión de Anthony Callat, boísima a conducción de Callat, balcón de área, tira Callat, e o balón morrendo xa na posición do porteiro do Betis. Non foi bo disparo, pero sí foi moi boa a acción previa, Alex. Ogollo aí ese enfado, ese cóbado que saiu por aí un pouquiño logo do suxeitón, pitou a falta, pero dicía de Callat que fixo unha acción técnica moi boa para liberarse da presión, aínda que non acabou ben co disparo. A pesar de recibir desplazas a portería, ese control de oponente a espalda, xirou moi ben, despois ten unha capacidade tremenda, moi potente, moi forte, moi determinante en superar liñas defensivas en conducción, en progresar. Vai ser unha ferramenta fundamental hoxe, máis como está agora o partido, nesas transicións ofensivas, neses ataques rápidos, donde a campo aberto poda sorprender, fixar a liña defensiva deles e amenazar situacións de portería.
36 minutos de xogo xa no Anxo Carro nesta primeira semifinal. Gaña o Celta 0-2. Hai falta aí abaixo, está a deixar xogar moito, non pitou a falta, agora pita para o xogo para preocuparse polo estado físico de ambos os dous xogadores, tanto de Jorge Pérez Lafuente como de Romero, xogador do Betis, que penso que fixera falta con esa entrada, pero mancouse tamén nesa acción, aínda que non pitou falta o colexiado, Correcto, sabemos que Jorge, coas súas virtudes e características, de que xa hice pouco, é un xogador moi forte, así que tivo que ser unha entrada e un golpe moi forte. É que non pita nada o colexiado en primeira instancia, é un colexiado que está a deixar xogar moito, a min pareceme falta clara nesta repetición, tamén pareceume en directo, e mancouse bastante aí Jorge, agardamos que non tiña nada, tamén mancouse o xogador do Betis porque puido ser aí tibia contra tibia, nese impacto abaixo. Nos ve moi ben este parón, donde hai moi pouco control de xogo, donde hai moi pouco control, hai moi pouco protagonismo con o balón do noso equipo. Creo que estes parones, estas faltas, interrupcións, saques de banda, saques de porta, temos que gestionar moi ben o tempo para tamén respirar, coller aire e poder parar un poquito o ritmo tan elevado que están marcando eles. Estas pausas tamén xogan o noso favor porque, lóxicamente, o resultado é favorable. Hidratándose un pouco Jorge logo dese encontronazo, balón a terra porque non pitara falta o colexiado, e xa xoga de novo Betis. Por dentro Iván Corralejo, agora con Curro ten dúbidas, agora xoga de novo en horizontal co seu compañeiro na defensa, Emanuel adiantando liñas en condución, segue conducindo Emanuel, pode animarse, pensa o mellor, mete ese balón en profundidade para que chegue o centro dende a esquerda, o balón saiu coa rosca, saiu pola liña de fondo, vai ser saque de portería para o Celta. Fundamental que nos gañen a espalda da liña de medio campo nosa. Estamos moi cómodos defendendo en bloque baixo, en defensa organizada. Sí. Creo que non estamos sufrindo. O problema é cando nos encontran a espalda de Antoni, de Mateo, e si con Escacio e con máis campo aberto poden atacarnos. Nesta sistema, nesta estrutura, máis baixiños, creo que estamos bastante cómodos. Estamos sendo bastante solventes en defensa sin balón. Dille os seus compañeiros izan que vayan cara adiante neste saque de porta, peinou Jorge, non chegou a esa peinada Adrien Kibet, inicia o Betis dende atrás, Curro metendo ese pase por dentro, quere protexer a pelota Morante, obrigaronlle os xogadores do Celta a ir de novo cara atrás, agora quere sair e ata aí, fixadevos, ata aí sae Jorge Sálamo presionando o xogador do Betis, que concentración, non lle deixan nin un centímetro. Morante, que un dos xogadores máis protagonistas e máis importantes do Betis, non ten moita participación, moita influencia no xogo, está saindo moito da súa posición máis habitual e de momento Sálamo está defendendo moi ben. Sen dúbida, outro ataque do Betis, outra defensa do Celta, agora xogando por dentro, acumulamos nos moitos efectivos tamén aí ata Kibet, baixando a defender, ollo a parede e boa, ollo con Corralejo, ergue a cabeza Corralejo, ten que volver cara a dereita, e Funes buscando asociarse, balón para Rubén, o centro de Rubén, mete a manopla, non chegaba Izan, en segunda instancia acabou despexando o Celta, outro erro de Curro, ollo que pode haber contragolpe, este Ángel Davila, mete a pelota Ángel, quedoulle curtiñas a balón, esa pelota non chegou a bo porto porque quedouse aí a piques de chegar á posición de Jorge Pérez, pero non era mala, outra presión boa, obrigándolle a fallar a Curro Macías, que non está a ter unha boa tarde, polo de agora. Moitas dudas de Curro, hai espacio a espalda de Masqué, creo que pode ser o sector máis débil do Betis en defensa, están sendo un poquito máis fortes e dominantes no sector esquerdo. Creo que temos que aproveitar coas caídas de Ángel, coas caídas de Jorge e un contra un de Quibeto espacio, aproveitar ese sector. Que magua o balón aí que quedou corto de Ángel Davila porque era un contraataque claro pro Celta. Aquí, fora de xogo, que sinalou o colexiado. Evidentemente sí, en carreira un pouquiño dubidoso aí, non paran a imaxe, é difícil de ver, pero en directo parecía, de Rubén de Sá. Vai ser de novo posesión pro Celta. E ten tranquilidade, como podedes ver, Izan Server para iniciar o xogo de novo. Importantes os últimos 5 minutos da primeira parte, despois de todo o esforzo que fixemos, hai un desgaste físico tremendo. Creo que temos que parar de novo o partido, temos que intentar xogar en campo contrario, asustar a presión e intentar tamén ter a bola, porque non temos protagonismo co balón e non podemos defender con balón. Sí, logo do gol de Kibet, do segundo tanto, alá polo minuto 20, perde a pelota, o Celta está a dominar o balón o Betis,
Mentras siga defendendo ben o Celta non era problema, pero vai sufrir, como non recupere pronto o balón o conxunto de Alberto Suárez. Outro ataque do Betis pola parte esquerda, ten que aparecer por aí agora Raúl Chirveches, barullo no área, ollo que pode haber perigo, dende o Chan acaba despexando o balón a defensa do Celta, Emanuel que se anima, esa pelota con veleno acaba chegando ás mans de Ethan Server. Outro ataque que se lleva ao limbo o Betis e que xestiona ben o Celta, pero é importante o de recuperar a posesión. De seguro que no descanso Alberto Suárez pode indicar aos seus rapaces que recuperen a pelota, salvo que Kibet diga o contrario, que os contragolpes tamén fan dano. O Betis nesta forma de xogar non houbo sorte desta ocasión, pero Kibet segue sendo aí un puñal, moitísimo perigo está a xerar en accións puntuais, porque como dicíamos, non temos a pelota, non estamos a ter a posesión, pero con balóns ao espazo e balóns longos directos cara arriba, Kibet, máis Ángel e máis Jorge están a xerar perigo. Non temos o balón tamén por as virtudes do Real Betis, balonpié, ten xogadores por dentro como Morante, Ricard, Coraleso, que cando se xuntan é moi complicado robarles o balón e buscan ese equilibrio por pasillo interior onde son peligrosos. Nesas saídas, sobre todo Kibet, o espacio, o campo aberto, como decíamos contra Curro Macías, a espalda de Masqué está facendo moito peligro. E creo que temos que potenciar esas salidas, esas contras, esos ataques rápidos, porque estamos xerando moitas dudas á liña defensiva do Real Betis. A ver esta posesión, abriu cara a esquerda, Anthony Hugo Pérez, volve con Anthony Callat, xogando agora dende atrás con tranquilidade. O Celta, Xandre por dentro, atopando espazo, aí descolgándose ben Ángel Dávila, pisa o balón Ángel, non hai prisa, xoga cara atrás Mateo Sobral, tamén entendendo ben a xogada agora Mateo Sobral, en conducción Mateo, abrindo para Hugo, boa a acción, aí a combinación de Hugo con Mateo, o balón é de Callat, protexendo ata o final, o disparo de Mateo Sobral, petou unha defensa do Betis, activándose tamén para recuperar esa pelota Hugo Pérez, aínda que eles acaban montando un novo contragolpe, abrindo cara dereita, vai Morante, ten espazo para correr en defensa Jorge Sálamo, tira o desmarque, ata aí chegou Óscar Masqué, pero boísimo traballo de Jorge Sálamo en defensa e o rexeite outra vez de Raúl Chirveches. A presión Hugo Pérez, por dentro agora o Betis. A posesión do Celta foi boa, pero non rematou en bo porto. Outra vez Rafa Olla por dentro. A defensa do Celta tamén acumulando moitos xogadores cando perde a pelota, que esta é unha das virtudes que estamos a ver do partido, a concentración cando perdemos a pelota. Todos os rapaces van cara atrás a defender en bloque baixo, que polo de agora está a sair ben. Pero Betis segue a acumular porcentaxe de posesión. Vai Morante, novo ataque pola dereita, ten dúbidas, ata 4 xogadores do Celta rodeando o balón nesta xogada, moi concentrados en pelota os futbolistas de Alberto Suárez, con dúbidas os do Betis agora de formar os ataques, sobre todo por dentro. Bo traballo de Callat, non hai que facer falta aquí dentro da área, balón de Rubén, o caneo de Rubén, meten as pernas aí os xogadores do Celta, vai caer a Rica, o disparo de Rica Fúnez, marcha fora, vai ser saque de portería a prol do Celta, outro ataque do Betis e outra defensa en bloque baixo do Celta. Esta vez rematou con disparo perigoso de Rica Fúnez. Vemos agora aí o tema do tempo engadido, 2 minutos o que lle queda esta primeira metade, pero esta será a tónica dominante agora nesta fase do encontro, o Celta sen balón, bloque baixo, a defenderse deste tipo de ataques do Betis. Estamos hundidos en exceso, estamos defendendo moi demasiado cerca da nosa portería, acumulamos moitos xogadores por detrás da liña de bola. Estamos concediendo moitas situacións de golpeo exterior onde eles teñen bons golpeadores, bons lanzadores e nos poden ser a perigo. Non foi o caso, nesta ocasión José Antonio Morante intentou ese disparo dende moi lonxe, non lle saiu e vai ser de novo saque de porta para Ethan Server, consumíndose xa ese primeiro minuto de xogo do engadido desta primeira metade. Betis 0, Celta 2. Xogo directo de Ethan, a segunda pelota, vamos ver de quen é, do Betis. Agora hai que activarse para defender, ollo que pode haber perigo, vai Morante no 1 contra 1, vai secar dentro, disparo de Morante, golazo. O gol do Betis, esa diagonal de José Antonio Morante ante Jorge Sálamo, pegoulle o pau curto de Ethan Server,
recurta distancias o Betis e un bo gol do conxunto verde e blanco a piques de rematar a primeira metade. Betis 1, Celta 2. Estábamos a comentar, Alex, que o bloque baixo era demasiado baixo. Sí, al final sacaron a relucir as virtudes do Betis, sobre todo de Morante, sobre moi bo un contra un, que de fora dentro será moito perigo. A situación de un contra Sálamo, despois dun xogo directo mal definido para o noso aporte, mal equilibrados, onde non xogamos, onde non encontramos o segundo balón, pois encontrou ese espacio por debaixo das pernas de Sálamo, o primeiro pau, e sorprendeu a Izan. É que un bo disparo, Pau Curto aí, sorprendendo a contrapé o porteiro do xuvenil do Celta. Agora, pois, agardar que chegue o descanso e comprobar se o Celta pode recuperar a pelota na segunda metade e pode cambiar o plantexamento destes últimos, diríache eu, 35 minutos logo do gol de Quíbez. Vaya cano que lle tira aí Anthony Callat. Agora a resposta é boa do Celta logo dese gol do Betis. Balón cara a Quíbez, non controla Quíbez, Caio Chan, Rica Funes, mete a perna Anthony Callat, o colexiado que deixa seguir, pode ser a última da primeira metade, vai Hugo Pérez ata a liña de fondo, máis de Hugo, o caneo de Hugo, agora ben presionado o xogador do Celta pola defensa do Betis, e ata aí chegou o ataque. Morante traballando tamén en defensa, autor do gol do conxunto andaluz, o colexiado que pita neste mesmo instante o final da primeira metade. Xogadores, o vestiario deste Anxo Carro aquí en Lugo rematou a primeira metade, aínda queda moito por contar, por suposto aquí en Celta Media. Vemos como marcha Quíbez, un dos protagonistas deste Celta xuvenil, que polo de agora gaña o encontro, pero ten cousas que mellorar de cara a segunda metade, Alex. Supervivencia nos últimos minutos, lástima recibir o último gol no último minuto. Estamos pagando tamén o exceso desa tensión a nivel físico, ese esforzo, esa fatiga, ese posible cansancio, situacións de máis campo aberto, transición, ida e volta, onde non nos interesa estar organizados, tanto con balón como sin balón. Sí, cando saímos correndo, pois sí que estamos xerando perigo, intentar ameazar de novo a espalda de Masqué, o duelo de Quíbez con Curro Macías. Creo que por aí temos unha vía aberta para facer daño e poder ir a portería, pero sobre todo defender con balón, ter un poquinho máis de posesión, ser máis protagonistas con balón, xuntarnos, evitar situacións de campo aberto para o Betis, situacións un contra un por fora, donde na última acción Morante pois evidenciou e puxo en exemplo a súa maior virtud. Un contra un, o golpeo exterior, ten moi bo pé, se xunta con Corralejo, con Ricard, con Romero, están sendo situacións de superior numérica por dentro, e a nese máis un deles por dentro está sendo moito perigo. A análise da primeira metade nas verbas de Alex Abalde, nos comentarios aquí en Celta Media. Os xogadores xa están no vestiario do Anxo Carro e nos agardamos xa polo segundo tempo. Non marchedes, que aínda queda moito desta semifinal da Copa do Rei Xuvenil na Final Four que se está a disputar en Lugo. De seguido volvemos.
Hola, soy Hugo Burcio, jugador de Celta Fortuna y tengo 18 años. Hugo Burcio es un mediocentro con capacidad para recuperar el balón y también con mucha zancada y con progresión en el campo. Virtudes, pues tiene una capacidad de eliminar jugadores en conducción muy importante, abarca muchísimo campo en el centro del campo y bueno, nos da ese pulmón que muchas veces necesitamos. Al final creo que en el primer equipo, sobre todo, pues todos los chavales se fijan en Yago Aspas, pero bueno, a mí personalmente, sobre todo me gusta Ilay Moriba, me gusta su juego y todo, y me fijo bastante en él. Mis primeros recuerdos son sobre todo en el equipo de allí del pueblo, del Seseña, y nada, allí fue donde comencé a jugar. En tu primer equipo siempre estás con tus amigos y yo creo que es uno de los momentos en los que mejor te lo pasas. Yo no entrené a Hugo en el Real Club Celta, pero sí que nos enfrentamos en multitud de ocasiones cuando era más pequeño, en categoría Alevín sobre todo, y él era el capitán del Real Madrid. Bueno, es curioso porque Hugo, cuando era alevín, se celebró aquí mismo donde estamos el Campeonato de España de Regiones y él jugaba con Madrid, ¿no? Y yo estaba un poquito en uno de esos jurados que daban al mejor jugador, y yo le di el mejor jugador cuando era jugador del Real Madrid. Mi llegada al Celta fue en la época post-cuarentena. Estoy muy agradecido de todas las personas que me han ayudado aquí en el Celta, pero sobre todo bueno, con Alex Otero y con Lago, que fueron los que, por así decirlo, me trajeron. Alex Otero me dijo, oye, mira, hay la posibilidad de traer a este chico que tú le diste mejor jugador, pero entonces el Madrid le da la baja y lo trajimos. Sí, él llegó aquí en KDTV, vivió en la residencia con los compañeros desde hace ya muchos años, entonces se considera uno más de los nuestros. Sí. Yo me siento como un canterano del Celta. Creo que me integré muy bien y sí, yo estoy muy a gusto y me siento muy bien aquí. Bueno, es un chico tímido, que creo que a medida que vaya desarrollando un poco esa madurez, creo que va a rendir todavía muchísimo mejor. Estoy muy encima que bueno, en la posición en el campo que juega, que es un centrocampista, un mediocentro, tiene que intentar manejar muchísimos registros y uno de ellos es el carácter, el tener que hablar, comunicar, está en el centro del campo y desde ahí tienes que bueno, colocar a mucha gente, hablar mucho, esa capacidad de transmitir la irá mejorando, creo que poco a poco se va soltando un poquito más, pero su personalidad todavía es tímida y necesitamos desarrollarla para que sea mejor jugador de lo que es. Yo creo que sí, que soy bastante tímido, por así decirlo, introvertido, y es algo que, bueno, que poco a poco estoy cambiando y si quiero ser futbolista pues tengo que mejorar en estas cosas. Creo que se tiene que soltar porque es muy tímido, es un chico muy tímido, pero cuidadito con él, es un muy buen jugador. Para ver cómo Galicia está de momento ganando 3-1. Roba la pelota en el centro del campo, en el centro de la media cancha y la ruletita, madre mía, de Burcio. Dedicarme al fútbol, en mi caso particular, me ha privado bueno, de estar con mi familia, de estar con mis amigos, en el sitio donde yo he vivido toda mi vida. Y bueno, creo que eso es algo que es duro, pero que, bueno, que al final si quieres ser futbolista pues tienes que afrontarlo. Sí, obviamente mi familia pues, bueno, me ayuda en todo, siempre bueno, cuando pueda viene a verme. Mi padre sobre todo, que le encanta el fútbol y viene a verme tanto aquí como cuando puede pues, ir fuera. A ver, normalmente en residencia tenemos casi todos chicos que viven a 1 o 2 horas de casa, ¿no? Entonces los fines de semana se suelen ir. En el caso de Burcio, por ejemplo, está a muchos más kilómetros y no ve todas las semanas a su familia. Entonces, bueno, creo que hoy en día, ya con 18 o 19 años, ya es más sencillo, ¿no? Pero con 14 o 15 creo que ha tenido que pasar momentos muy delicados y eso, bueno, pues también le ayudó en su madurez, ¿no? Yo actualmente estoy estudiando ADE en la Universidad del Cubi. Bueno, al final este año
Nada, me levanto y como entrenamos por la mañana, pues eso, desayuno, voy a entrenar. Sí que es verdad que igual voy a la uni o hago alguna cosa, pero bueno, yo intento darle prioridad al fútbol, pero llevando los estudios, intentando llevarlo al día. Yo creo que la proyección es muy interesante. Es un jugador con mucha capacidad de trabajo, tiene un cuerpo espectacular, va a seguir creciendo porque todavía, bueno, hombre, ese chico va a medir en torno a un 85, un 90. Es un jugador que si el Celta o lo cuidamos, podemos tener un buen jugador ahí. Y proyección, creo que tiene unas capacidades físicas al alcance de muy pocos futbolistas, una presencia tremenda. Y creo que la proyección es importante. Todos aquí tenemos muchas esperanzas puestas en él y bueno, creo que tiene que mejorar ciertos aspectos del juego, las orientaciones a la hora de distribuir el juego, pero creo que con lo que tiene y con lo que va a seguir mejorando, creo que va a tener muchas posibilidades. A ver, sin duda Burcio es uno de los jugadores que más proyección creemos que puede tener, ¿no? Porque cada día lo vemos mejor. Hay jugadores que ves que es su nivel y ese nivel, depende del contexto en que lo metas, puede jugar. A Burcio cada vez lo vemos crecer más, por eso creemos que no puede tener techo a día de hoy. Yo creo que el fútbol es de las cosas más importantes que tengo, es uno de los motivos por los que estoy aquí y bueno, yo tengo el sueño de ser futbolista y creo que es lo que me motiva a trabajar cada día. Primero el objetivo de Burcio y de los demás es que disfruten, ¿no? Y que puedan llegar lo más alto posible. Evidentemente con él hemos pasado muchos momentos, de ir a buscar al aeropuerto, de tener momentos malos, delicados, echar de menos a su familia. Por eso verlo dar esos pasos que está dando hoy en día creo que es el objetivo principal de todos, ¿no? De toda la gente que trabajó en la cantera con él, tanto entrenadores, fisios, delegados, hubo mucha gente que estuvo cerca de él cuando no está su familia apoyándolo en el día a día, que lo está apoyando a la distancia pero no tan cerca. Y creo que verlo tan cerca a lo mejor ahora mismo, ¿no? del fútbol profesional, pues creo que es un éxito de todos. Pois hola de novo, aquí seguimos en Celta Media, tempo de lecer no Anxo Carro, xa cae a noitiña, aquí en Lugo, para vivir esta segunda metade desta primeira semifinal da Final Four da Copa do Rei Xuvenil. Neste tempo de lecer estábamos aí vendo a historia de Hugo Burcio, feito na Madroa esta serie da nosa canle en Celta Media. Haberá máis capítulos, seguro que sí, está dependentes porque é moi interesante coñecer as historias destes rapaces. Falábamos de Hugo Burcio, estábamos a ver a súa historia, pero podría ser un destes rapaces tamén que está hoxe xogando esta semifinal. Moitísimo talento, moitísimas historias, Alex, coñeces moi ben moitas historias destes rapaces, de Hugo, dos que están xogar hoxe aquí no Anxo Carro e de moitísimos máis. Correcto, al final temos a sorte e o privilexio de haber entrenado a moitísimos xogadores que están aquí nesta plantilla, que están chegando fortuna, que están no primeiro equipo. E os podo asegurar que para calquera entrenador da base da cantera celeste, o mellor premio, o mellor trofeo que nos poden dar é ver un xogador pisar balaídos e defender as cores do primeiro equipo do Celta. Sen dúbida, esa é a máxima, hai tempo que xa estamos a ver como todos os adestradores e todos os integrantes, os técnicos do club, teñen claro que a máxima é ver como estes rapaces medran para poder chegar algún día o primeiro equipo que hoxe lidera Claudio Giraldez, que de seguro estará moi pendente deste partido, vendo os rapaces. Pode ser que a través desta retransmisión de Celta Media, sei que un saúdo grande para o noso adestrador do primeiro equipo, Claudio Giraldez, que tamén pasou por aquí, non? Por este tipo de escenarios, dirixindo ao Celta Xuvenil de División de Honra, cando vai xa a sacar de medio para reanudar o xogo, para que comece a segunda metade. Jorge Pérez Lafuente. Tenemos que estar aí pendentes de posibles trocos nestos primeiros compases da segunda metade, pero importante ter en conta o resultado. Polo de agora, gañamos pola mínima. Betis 1, Celta 2, roda de novo xa o coiro no Anxo Carro, xógase esta segunda metade entre andaluces e vigueses. Balón cara adiante, agora o Betis con presión arriba, tamén o Celta con ganas de recuperar ese balón. Fixo
o propio Kibet, xogando cara dereita con Xandre Fraga. Por dentro Ángel Davila, protexendo o balón, meténdose en un pequeno lío, aínda que descargou cara atrás para Raúl Chirveches. Balón á esquerda, Hugo xogando de novo con Jorge, en Jorge Sálamo, non quere problemas, bota o balón cara arriba, non chega Kibet, a presión, Curro Macías botou o balón cara adiante, aínda que o seu compañeiro decidiu xogar cara atrás. Manu González por dentro, a presión de Kibet non é efectiva desta ocasión, e Curro xoga con Rica Fúnez, volve Curro Macías, esa disposición do Celta, semellante a da primeira metade, sen trocos no partido, polo que estamos a ver dentro da nosa posición, Alex, e pedíndolle un pouquiño, ímolo ver agora nos primeiros minutos, ao noso equipo, o que dicíamos na análise o rematar a primeira metade, a ver se son capaces de ter un pouquiño máis a pelota, Correcto, xogamos ao final da segunda parte, a partir do segundo gol, da primeira parte, perdón, a partir do segundo gol, moi divididos, quedan moi descolgados os xogadores de última línea, Jorge, Ángel e Kibet, poucas ayudas no medio campo, sufrindo con un control de Morante, sean as situacións de superioridade numérica por dentro. Parece que agora estamos intentando dar un poquinho máis de pases, ter máis control, non precipitarnos máis e non correr tanto. Creo que vai ser fundamental o sector esquerdo noso, o dereito deles, son xogadores os deles moi impulsivos nos saltos defensivos, ali podes ganar tempo, podes ganar espacio, intentar facer ou seguir facendo daño como estamos facendo con Kibet. O Betis segue a xogar ben por dentro, triangulando moito, acumulando moita posesión. Agora dende atrás con Emanuel, ergue a cabeza Emanuel, por dentro agora activándose ben no despexe Raúl Chirveches, a presión aí de Jorge con Curro, mete o pé tamén a man Jorge Pérez Lafuente, o balón que peina o xogador do Betis, proxectas en ataque o equipo andaluz, balón cara a esquerda, o controle bo de Rafa Olla, por dentro o Taco, máis de Rafa Olla, ven o Celta agora en defensa, ollo que activación do Betis é boa, recuperación tras pérdida, estivo pícaro Iván Corralejo, e acaba rexeitando ben a defensa celeste, con tranquilidade co peito agora Emanuel. Fixadevos aí como Berto Suárez estaba a dicirlle aos seus xogadores un pouquiño de calma con balón, que nos está a durar moi pouco esa pelota, é un problema detectado que haberá que solventar para poder xestionar ben esta vantaxe que temos no marcador. O partido sigue no mesmo nigón como acabou a primeira parte, les ten o balón, teñen esos protagonistas do balón, ten moito tempo a bola, están encontrando pases interiores, están relacionándose por dentro, están sendo moi perigosos, nós non somos capaces de arrebatar ese balón, moi hundidos, aparte seando superioridades, tanto por dentro como por fora, estamos sufriendo un poquinho. O caneo de Morante, agora rexeitamos ben, pero seguimos a ver como o Celta está en ese bloque baixo que lle facilita o Betis pois as posesións de pelota en zona perigosa, nesa zona de 3/4 de campo. Balón por dentro agora, presión de Callat, hai falta de Anthony Callat, eles teñen presa agora, fixadevos aí como Rica Fúnez colleu rápido a pelota para sacar e non perder ningún segundo. Aquí a falta repetida, polas costas entrou aí Callat sobre Iván Corralejo, e agora tramando algo aí Morante e Rica Fúnez para botar ese balón. Veremos cara a área do Celta, outra xogada de estrategia que plantexa o equipo dirixido por Javi Barrero. Vai ser Fúnez ou Morante, dúbidas, agarda marcha Fúnez, vai ser Morante, balón moi colgado cara ao segundo pau, non pode chegar Rubén de Sá, e vai ser saque de portería a prol do Celta. Falaba eu do adestrador do Betis, curiosa a súa historia, adestraba o infantil B, Alex, corríxeme se me equivoco, e agora está dirixindo o juvenil División de Honra. Hubo cambios aí na estrutura dos adestradores do Betis nas categorías inferiores, e deuse esa ocasión para que Javi Barrero estea hoxe aquí dirixindo o Betis. Correcto, destitución do entrenador do filial do Betis conllevou a subida do entrenador do Juvenil A, e o Juvenil A fixose cargo do entrenador do Infantil B. Un cambio moi grande, sorprendente, pero seguro que un entrenador con moita capacidade e con moitas virtudes para liderar este proxecto. Agora adianta liñas o Celta presionando na saída o Betis. Emanuel filtraba por dentro, protexe a pelota con calidade Iván Corralejo, sen meterse en problemas. Curro Macías agora cara adiante, xira sobre si mesmo Romero,
Romero con Corralejo, agora por dentro, mete a perna baixo, ben agora a defensa do Celta, ben armada e ben activada para recuperar esa pelota e poder iniciar, aínda que o Betis presiona ben arriba, outra vez. Fixadevos aí, Xandre con problemas, ten que xogar cara a Noa, e Noa, bo xesto técnico agora de Ángel Fraga, topou aí a Ángel para que o Celta progrese pola dereita, mete ese balón por dentro a cara a ninguén. Xandre Fraga porque recuperou o Betis. Cae o Chan, piden falta aos xogadores do Betis, escoitouse o berro do xogador do Betis de Iván Corralejo dende aquí, e pitou a falta de Anthony Callato, colexiado do encontro, 51 minutos xa, segue a gañar o Celta, Betis 1, Celta 2, pero como dicía Alex Abalde hai un pouquiño, o guión segue a ser o mesmo, da primeira metade, logo do gol de Quíbet, o segundo tanto do Celta que chegou a ir 0-2 no marcador, pero logo dese gol de Quíbet, do 0-2, o Betis colleu a pelota, colleu a posesión, colleu o control, e o Celta montou ese bloque baixo que por momentos está a ser bastante incómodo. Están sendo os protagonistas do partido, tanto Ricard, tanto Corralejo, Morante, teñen moito balón no pé, están tendo moita influencia ofensiva, é moi complicado robarles o balón, son un xogador máis sempre en situacións interiores. Necesitamos ter bola, necesitamos ter un ataque máis longo, plantarnos en campo contrario. A partir de aí podemos perder o balón e transitar, presionar para intentar provocar errores dos rivais, pero está costando moito o partido, non por deméritos nosos, sino por todas as virtudes do equipo andaluz. Outra recuperación de pelota do Betis, adiantando liñas, aproveitando este bloque baixo do Celta que segue a estar aí e non son capaces os nosos de manter unha posesión de pelota longa. Calaconeando aí Rafa Olla, o caneo de Rafa Olla quedou en nada, pero xogou con Romero, vai por dentro, bo traballo agora en defensa, ainda que hai falta en ataque do xogador do Betis. Mancouse aí o noso capitán Xandre Fraga e veu a amonestación o futbolista do equipo andaluz, lamentándose aí o xogador do Betis, Miguel Ángel Romero. Aí pudo mancarse Xandre Fraga nesa acción. Vémola dende outro ángulo, o pisotón, eses pisotóns cos tacos fan dano, cartón amarelo para Romero. Está sendo moi fiable en la parcela defensiva Xandre, un xogador que empezou como dianteiro, chegou ao club como dianteiro, goleador aparte, moitos goles, agora está nun rol que lle vai o dedo, está sendo moi importante tanto a nivel deportivo como a nivel atitudinal, con ese esforzo, esa capacidade de sacrificio, de sufrimento que ten. Sen dúbida, aportando moito en ataque, en defensa, Xandre Fraga nese carril dereito, balón longo, cara a ninguén, aínda que vai pelexalo Jorge Pérez Lafuente, rompen liñas eles agora con ese pase por dentro, aínda que a activación é boa, ata aí sae Noa Rodríguez a presionar, boa recuperación de Noa, vai intentar o xesto técnico bo na presión de Noa, había falta, dúbidas nesa infracción, pero xa xoga de novo Betis. Curro cara dereita, ese balón que vai se marchar, non controla Óscar Masqué, recupera a posición o dorsal número 2 do Betis, e aí está Javi Barrero, falábamos dela aí uns minutos, o adestrador do xuvenil, xa sacou de banda o Celta, quere sacar rápido agora, ollo aí, hai dúbidas polo tema da posesión, quen ten que sacar de banda, pois o colexiado terá que pôr un pouquiño de orde e dicirlle aí a Hugo Pérez que execute o saque de banda preto do minuto 55 no Anxo Carro, semifinal da Final Four da Copa do Rei Xuvenil, polo de agora soñando con esa hipotética final que está prevista para este domingo ás 11:45 da mañá. Ás 11:45 haberá unha final, estaremos nesa final. Haberá que velo porque aínda lle queda moito a este encontro. Polo de agora sí, está vantaxe no marcador, favorece o Celta, pero hai cousiñas que mellorar no que queda de encontro. Segue a traballar en defensa Ángel Davila, bo traballo do dianteiro do Celta aí nesa posición defensiva no carril dereito. Acaba caendo Xandre, o colexiado non pita nada, o que indica é saque de banda en posición ofensiva a prol do Betis. Protestaba aí Quíbet, tamén Xandre. Eles seguen a gañar terreo en posición ofensiva e nos
amosa que seguimos incómodos con este plantexamento, con esta incomodidade de ter que xogar moi preto da nosa portería por como está xogando tamén o Betis, que non é que, claro, é que isto é fútbol, non é que a orde sexa meterse atrás e que todos os xogadores do noso Celta digan, pois, bloque baixo xa está. O Betis está obrigando o Celta a xogar nesa posición incómoda. Correcto, aparte son xogadores de moitísima calidad, canto máis cerca estén da portería contraria, máis perigosos van a ser. Así que a ver se somos capaces de subir un poquinho liñas, juntarnos un poquito máis, e sobre todo ter máis participación en campo contrario. Mira, agora mirábamos o grafismo da Real Federación Española de Fútbol, que está a emitir a señal, o sinal desta retransmisión, e xa corrixiron o tema do primeiro gol do partido, que por un primeiro momento estaba marcado ese tanto para Xandre Fraga, pero como nos comentábamos en directo, daba a sensación de que o gol foi en propia meta e xa está corrixido ese autogol de Curro Macías, que foi o que propiciou ese primeiro tanto do encontro de hoxe. Así que, pois, autogol no 0-1 e mantense aí ese tanto de Aldrin Quívet, que é o segundo do Celta, que serve de momento para que o Celta de Alberto Suárez chega a gañar o encontro. Agora aí falta, non hai cartón aí, non sei se por protesta de Quívet ou que pasou aí, mentras estábamos pendentes deste saque de banda. Viu cartón amarelo Aldrin Quívet. Volve a recuperar a pelota o Betis. Emanuel adiantando a súa posición de central. Ben activándose agora en defensa o Celta para recuperar. Activo, moi activo Raúl Chirveches, aínda que perde agora a pelota. O Betis pola dereita, vai Morante de novo. Moitísimo perigo de Morante, tira a bicicleta, vaise dentro da área, máis de Morante, pico da área chica, o balón que queda solto, peta no pau en segunda instancia, atrapa Izan, ollo que hai perigo, ollo que o Betis segue a estar aí, e a piques estivo de atopar o segundo tanto conxunto andaluz. Por sorte atrapou esa segunda xogada, ese rexeite Izan. Máis perigo, atentos porque pode meterse nun lío aí o xogador do Celta en defensa. Non quere saber nada da xogada Raúl Chirveches, metou o balón fora, non controla Jorge, quere recuperar Quívet. Activouse un pouquiño o partido despois desa xogada que rematou no poste. Os nervios están aí, logo de unha xogada como esta hai que controlar tamén os nervios. O que debeu pensar Izan, logo de atrapar ese balón. Estamos sufrindo moitísimo nese sector dereito deles, con contra un de Morante, coas subidas de Masqué. Está sendo dominador nese sector, están sendo moitas oportunidades de gol. Por sorte, nese balón morto que quedou na área, rebotou no palo e pudimos solventar a acción. Aquí a xogada repetida, é Masqué o que peta coa pelota, atopa a pelota aí de repente logo do caneo. Aquí Masqué, fixadevos aí co exterior do pé, atopa o pau, Boísimo recurso de Masqué, un lateral con moita proxección, internacional sub-19, moi ben en campo contrario, moi ben con balón, aínda que non estamos ben, e sobre todo os primeiros minutos, un poquinho en defensa. Pois máis do Betis, agora pola esquerda, outra vez Rafa Olla con Xandre, vaise marchar Rafa Olla, segue Xandre, espectacular o traballo defensivo de Xandre Fraga. Non nos cansamos de dicir que este xogador traballa ata en festivo, traballa Xandre Fraga. Esa pelota marchouse cara a terra de ninguén outra vez, que non estamos a topar agora nesta segunda metade nen os nosos referentes arriba, que na primeira metade era un recurso que saía ben. Pode ser este, deixou pasar o balón Quívet, non hai falta, agora recupera o Betis, caeu Hugo Pérez, agora ten que volver cara atrás, recupera Mateo Sobral, pide calma, defensa do Celta. E ten que sair Noa dende atrás en conducción, non o ve claro, xoga con Mateo con Quívet, agora activo ben nesa presión Curro. E fíxate, Alex, como todo o mundo cando recuperamos o balón pide calma. É o que está a pedir Alberto, é o que está a pedir o porteiro, é o que está a pedir os defensas. Todo o mundo pide calma. Moitísima precipitación esa recuperación de balón, estamos intentando xogar hacia adelante sempre cando temos que buscar un pase máis seguro. Ademais, a activación dos xogadores que están por encima, máis avanzados, pois non está sendo a boa e correspondente. Nos está costando moitísimo facernos co balón. Creemos que va a haber cambios moi pronto. Sí, miraba aí a Dani Noia, un deles seguro. Entendemos que un dos que van a sair va a ser Mateo, xogador da mesma posición, Dani Noia. Aparte, xogador do último ano xa, Mateo de primeiro, do 2009, que creemos que pode ser un dos cambios. Pois agardando polos trocos, mentres o Betis
segue a acumular, fixadevos aí o espazo, recibe con moitísima facilidade o xogador do Betis, Rafa Olla, xogou con Rubén, calle de novo ese balón a Rubén, logo do rexeite, e aparece Anthony Kayak para recuperar ou para meter en problemas a Jorge Sálamo. Morante estivo máis rápido, dentro da área Morante, saca o balón cara fora, outro pase filtrado para Rubén de Sá, caneo de Rubén de Sá, moi ben agora nesa recuperación, outra vez Raúl Chirveches, envío longo cara a carreira de Jorge Pérez Lafuente, hai falta de Curro, sí, sinalou esa falta o colexiado do encontro. É que, o que dicíamos, non? Ese balón directo cara a Jorge na primeira metade saíron moitos, cara a Jorge, cara a Ángel, cara a Kibet, nesta segunda metade non están a sair, tampouco eses recursos. É clave esa primeira acción despois da recuperación. Eles transitan moi rápido, incomodan moi rápido o poseedor, nos estamos precipitando nese pase hacia adiante sempre, cando creo que temos que buscar un paise seguro máis hacia fora para despois atacar. Aí os trocos, falábamos de Dani Noia, vai ser un dos xogadores, e tamén de Pedro Ildefonso, outro dos xogadores que agarda por entrar. Aí está Pedro, marcha Ángel, e vai entrar Dani Noia, marcha, como dicías Alex, Mateo. Exacto, Pedro, outro xogador 2009 de primeiro ano, xa como cadete con moitos minutos nas súas pernas a tempada pasada no juvenil A, xogador de control, de ter balón, de ter moito protagonismo. Esperemos que dé ese control que está faltando do equipo. En Noia, unas características moi semellantes, un xogador máis posicional, un xogador que creemos que pode vir moi ben para o devenir do partido. O centro pasado, logo dos trocos do Celta, analizados por Alex Sabalde, protexendo agora a pelota, ben, bo xesto aí de Jorge Pérez descargando, balón para Kibet con moito espazo, quere correr Kibet, tira o desmarque, Pedro Ildefonso pode pegarlle, que paradón abaixo de Manu González, boa xogada do Celta en transición ofensiva, bo contragolpe, a primeira pelota que toca a Pedro Ildefonso, cruzou ese envío, acción formidable do porteiro do Betis, Alex. Primeira acción de Noia, primeira recuperación, primeiro pase despois de transición, pase limpo a Kibet, Kibet leva moi ben a contra a chegada de Pedro, lástima porque a finalización é moi boa, e a parada aínda máis, parada de nivel, parada de valor gol do porteiro internacional polo Betis. Fíxate aí como avanza Xandre Fraga, mete o balón cara atrás, chega con todo Jorge Ollo Kibet na presión en segunda instancia, activouse o Celta logo desa xogada. Como é o fútbol, Alex? E vos tamén sabedes como este deporte, este fermosísimo deporte. Estamos en bloque baixo, sufrindo, aparece un contragolpe como a esta acción de Pedro que man abaixo de Manu, e o equipo actívase. Enerxía positiva, al final son dos boas accións, cambiamos dos xogadores veñen de foras, analizan o partido, están coa información moi ben transmitida por parte do corpo técnico, as claves do partido as dan. Mira como estos minutos. Mira outra vez como abriu Callat, o disparo de Hugo Pérez, petou en Curro, e outra recuperación agora en bloque máis ofensivo do Celta. Isto é o que lle pedía Alberto aos seus xogadores logo desa acción de Pedro Ildefonso. O equipo activouse, como estábamos a comentar agora, e agora sí que estamos a circular a pelota en territorio verde e blanco. Xandre Fraga, escoítanse berros tamén dos seareiros do Celta que están nas gradas, nas bancadas do Anxo Carro. Xandre Fraga vai por dentro, tira diagonal, pide axuda, atopa a Kibet, o pase de Kibet filtrado cara a Jorge, ata o final pelexando Jorge, pero non era mala esa intención de Aldrin Kibet, non presionando tamén. Agora a salida non é precisa do Betis, aínda que con calidade, orientándose cara a dereita, non acaba de chegar ese envío, e volta a empezar por os nosos. Moito mellor o Celta cos cambios de Noia, cos cambios de Pedro, os xogadores que queren o balón ao pé, que queren ter o protagonismo, teñan moita influencia ofensiva, e despois isto, ten unha gran visión de xogo, onde seguro que van a encontrar a espalda da liña ofensiva con Kibet e Jorge. Aí estaba xa Kibet tirando desmarque, Pedro tentando un pase en profundidade que de momento non saiu, pero de seguro vai intentar máis. A carreira de Iván Corralejo, por dentro, 21 do Betis, pide a pelota Rafa Olla na esquerda, máis de Corralejo, chega o balón a Rafa Olla, quería meter esa pelota cara atrás, petou nas pernas de Noa, e Noa Rodríguez segue a intimidar a Olla, por dentro aparece Romero, ese balón cara a área pequena, o rexeite da defensa do Celta, agora toca defender de novo, Carlos de Roa, Rica Fúnez, pensa o ben Rica Fúnez, volve con Corralejo, a conducción de Corralejo, pide Corralejo seus que se movan, xoga atrás con Emanuel, e o Celta adiantando pouquiño a pouco as súas liñas. Agora é Kibet quen manda na presión, a apertura cara a esquerda con Espazo Romero, ollo que pode haber perigo,
máis aberto aquí na esquerda está Rafa Olla. Xoga con tranquilidade o Betis. Tamén agarda con tranquilidade o Celta, pero con moita activación para tentar un contragolpe. Agora sí sae de posición Jorge Sálamo, obrigando o Betis a xogar cara atrás. Fai o propio Raúl Chirveches. Fichadevos aí como saltan. Isto sí que o está a facer ben o Celta, ainda que está a sufrir en bloque baixo, pero tanto Jorge como o resto de centrais aí desa liña de tres saltan moi ben e non están a permitir que reciban polo menos con facilidade. É moi claro, é unha das premisas defensivas do equipo, é un xogador mal orientado en pasillo interior, pois saltar, acosar, ser moi agresivos e provocar errores, así chegou o segundo gol. É unha acción que está a darse en todo o partido. Boa presión agora, Ollo, non chega. Perdón, Alex, pensaba que podía chegar aí, é rápido, pero non tanto, Kibet. Tanto en zona 2 como a zona 3, os saltos ante xogadores de espalda portería están sendo moi bons. Estamos xerando moito robo, moito error nesas situacións. Agora, unha vez recuperemos esa pausiña que nos deu Pedro, nos deu Noia antes, para poder ter o balón. Volve o Betis a dominar a pelota en territorio celeste, agardando con paciencia neste costado dereito do xogo. Romero asociándose con Morante, máis de Morante dentro da área, queda o balón a Olla. Olla mete o centro, remate Frouxiño de Rubén Deza. Acabou nas luvas de Izan Server. Protesta aí Rubén. Un posible suxeitón no remate, pero ese balón chovido era difícil de conectar coa testa e darlle potencia a este remate. Xogadores de moitísimo nivel, a liña de mediocampistas. Mira que pode chegar Kibet ante Curro. Xa lle fixo lío no primeiro gol de Kibet. Buscaba aí o segundo nese duelo con Curro, aínda que agora o defensor do Betis gañoulle a partida ao Keniata, dicías, Alex. E que moitísima calidade esa liña de medio campo deles, con balón en pé, Corralejo, Morante, será moito perigo. Mira, ahora chegou ata a liña de fondo e xerando o córner novamente para o Betis, ainda que protestaba aí Raúl, tamén Jorge. Penso que estaba aí un xogador dos nosos tendido no chan, pedindo que entrasen as asistencias, e o Betis continuou co ataque. Agora hai troco no conxunto verde e blanco, retírase Rafa Olla. Le vai entrar co dorsal número 7 Antonio González para ocupar esa posición. Aí está Antonio dándolle indicacións a Corralejo e vemos tamén preparado a Aparicio, a Pablo Aparicio por parte do Celta, e prodúcese tamén, penso que agora sí, o troco agarda polo saque para que poida entrar Pablo Aparicio. Aí está, marchouse Jorge Pérez Lafuente. Trocos tamén en ataque por parte de Alberto Suárez. Ahora comentamos o troco cando remate esta acción perigosa, este saque dentro do curruncho do Betis. Minuto 68 de xogo. Vai Morante con perna esquerda, balón pechadiño, primeiro pau, buscaba a testa de Curro, despexa o Celta e de novo córner favorable aos intereses verde e blancos. Xa está aí en posición defensiva Pablo Aparicio. Boa presión de Kibet, boa recuperación, que ahora vai ter metros para correr. Deixa o balón a Pedro Ildefonso. A progresión do Celta pola esquerda, ten espazo de compañeiros Kibet, deixa o balón a Aparicio, pode chegar a Aparicio, o rexeite queda aí a Hugo, disparo de Hugo, Ultraman prodixiosa do porteiro do Betis, Manu González, que volve a intervir, volve a aparecer para evitar o gol do Celta. Xa van dúas accións de moitísimo mérito deste rapaz, o porteiro do Betis, Manu González, a piques de atopar ese terceiro gol o Celta, Alex. Pero ven o Celta agora, máis claridade nese primeiro pase, transitando mellor, contraatacando moito máis claro. Entrou Aparicio agora por Jorge, creemos que moi cansado Jorge xa, está empezando os minutos. Apa, xogador de primeiro ano, con licencia do Juvenil B aínda. Vai nos a dar moita presencia, moito traballo, moito esforzo. A ver se pode tensar, como está facendo Jorge, a liña defensiva do Betis. Tivo aí unha ocasión clara Hugo Pérez, pero estivo outra vez atentísimo Manu González, o porteiro do Betis. Ollo que hai perigo, ese balón Rasiño, cara a posición do primeiro pau, aparecía Rubén Deza. Tamén a defensa do Celta impedíndolle o remate o dianteiro do Betis. Protestaba aí Raúl, eses forcexeos dianteiros defensores. Cando van os envíos cara a área pequena, moitísima tensión. Outro córner do Betis.
Está a xerar moitísimo saques de esquina no encontro de hoxe o Real Betis Balompié. Vai Fúnez, envío de Fúnez, primeiro pau, defensa concentrada para despexar de novo. E agora dicíndolle, tanto Noa como Raúl como Jorge Sálamo aos seus que saian deste bloque baixo, que apreten arriba. Xogando dende atrás o Betis, ibas a decir, Alex. Aparece un xogador de moitísima enerxía, seguro que nos dá esa enerxía que tamén tiña Jorge, va a aumentala nesa presión, nese pase atrás, ese acoso. Por parte do Betis entrou Antonio González, xogador de último ano, extremo esquerdo, con moitísimos minutos en Liga, titular en Liga, con 8 goles, é moi perigoso Ollo tamén. que hai perigo agora, o Betis ataca, deixa o balón cara atrás, Rubén, gol. Empata o Betis, ese balón que quedou morto, pasiño pequeno atrás, deixoulle case como se fose un penalti sen porteiro para que Rubén Desa marcase a prazer. Chega o empate do Betis no minuto 71 de xogo, xa na segunda metade con tempo avanzado. Aínda queda moito, aínda hai que seguir remando, pero este é un mazazo para os intereses do Celta. Empata o Betis, marca Rubén Desa, Betis 2, Celta 2. Esa pausa que tivo que ver no segundo gol do Celta, teñen eles agora na área, na nosa área. Unha acción moi boa, moita calidade, moito nivel técnico, moito nivel táctico, na asociación interior son moi bons. Corralejo está facendo moito dano, Morante igual, e Desa, a portería vacía nos marca un gol nunha acción brillante do Betis. Deixa allí case como se fose, decía, na retransmisión en directo cantando gol, como se fose un penalti sen porteiro, porque Izan Serves xa estaba tapando esa posible acción de Corralejo, que, pois, cun toqueciño sutil, deixa a bola morta para que Rubén marque a prazer, o empate. Está demostrando Corralejo a importancia que ten no Betis, esos 20 partidos que ten xa en primeira ref, e o protagonismo que ten na selección española sub-19, un xogador de altísimo nivel, con moi bo pé, moi ben a asociación, moi ben o apoio, con unha visión de xogo espectacular, que nos está costando moitísimo paralo. Sen dúbida, decía tamén antes, narrando o gol de Rubén, o empate do Betis, que aínda queda moito, o Celta ten que seguir remando, pero o escenario xa é distinto. A vantaxe do marcador xa non está, isto está igualado, o guión estaba a decantarse a prol do Betis polo xogo, pola posesión e por como estaba intimidando a defensa do Celta nese bloque baixo. Sí que é verdade que parecía que reaccionábamos con esas accións puntuais cando entrou Pedro Ildefonso, cando tivo aí esa acción Hugo Pérez, pero grazas a accións de mérito de Manu González, o porteiro do Betis, pois o conxunto andaluz consegue o obxectivo de igualar o encontro. E imos ver, que esta é a incógnita que temos que despexar agora, como reacciona o Celta, se cambia algo. Correcto, a pesar de non estar ben, hubo un momento Celta de estar sometido en parte polo Betis, fomos capaces de sair, fomos capaces de contraatacar, realmente o porteiro do Betis, Manu, leva 3 intervencións fantásticas, moi determinantes, de valor gol, ten moitísima importancia en que este partido este 2-2. Despois eso, a calidade do Betis na última línea, na última zona, pues está sendo diferencial, e como foi diferencial nesta última acción. Tentaba o caneo Hugo Pérez, non lle saiu, agora presiona en bloque alto Celta, impedíndolle a saída fácil o Betis, e a presión de Aparicio xera que Chirveche se inicie dende atrás, xogando con calma Noa Rodríguez, pisa pelota Noa, non quere problemas, abre cara dereita, aparece Xandre Fraga, con tranquilidade para iniciar, agora podese meter nun lío Raúl, salva ben a primeira presión, quere romper liñas co pase, a carreira de Xandre non vai chegar, sí, tiña dúbidas, pero en segunda instancia evita que saia e propicia este saque de banda en posición ofensiva. Importante momento de sesión do partido, esa fortaleza ahora ten que mostrar o equipo para sacar adiante o partido, para darlle calma, control, non precipitarse, ao final están 1-2-2 no marcador, máxima igualdade. Creemos que o Betis tamén vai baixar un poquinho máis a marcha agora co empate, vai baixar un poquito máis as líneas. A ver, somos capaces de ter máis protagonismo con bola, de xogar máis en campo contrario, de transitar en campo con bola e en campo contrario, poder recuperar cerca de portería e xerar situacións de gol. A apertura de Dani Noia cara a Hugo Pérez, que dicía Alex Abalde aí, temos que intentar xerar máis ocasións de gol, adiantar un pouquiño as nosas liñas. Callat
A presión ante Morante, recupera o Celta, Pedro Ildefonso, bo xesto técnico, boa finta, máis de Pedro, filtra o balón, cara Xandre, o recorte de Xandre, o disparo de Xandre Fraga, outra vez Manu González, outra ocasión clara do Celta, vai ser saque de portería pro o Betis, pero fíxate Alex aí como a realización volve quedarse con este rapaz que está a facer un partido extraordinario. Outra parada de moitísimo mérito, aquí o recorte é boísimo de Xandre, e con perna esquerda pégalle cara ao pau curto, estivo atento outra vez Manu González. Está sendo determinante no desenvolvo do partido. Na primeira parte para unha clarísima, en esta segunda parte 3 accións moi cercanas, golpeos abaixo, un portero como el que é moi grande, moi corpulento, pero a pesar delo é moi rápido, desplomase moi ben, vai moi ben abaixo, saca unas manos tremendas que están mantendo o resultado a 2 agora mesmo. Pois en dúbida, protagonista do encontro, o porteiro do Betis cando vemos aí o xogador que acaba de entrar no conxunto andaluz, Enzo Jesús Fierro. Neste minuto 76 marchouse o goleador, o autor do gol do empate, Rubén Deza. Xa está no banco, e Fierro co dorsal 10 no terreo de xogo. Magua esa ocasión de Xandre Fraga. Outra vez, como dicíamos, apareceu Manu González, grandísimo protagonista, o porteiro do Betis. A estas alturas do encontro, Alberto Suárez pedíndolle aos seus que adianten as liñas, e que é un mantra, unha cousa que estamos a comentar moito dende case o minuto 20 da primeira metade, cando o Celta conseguía o 0-2, ese bloque baixo que está propiciando que o Betis teña máis posesión e xogue máis en campo contrario, pero en xogadas puntuais, en contraataques, o Celta nesta segunda metade está a obter ocasións moi perigosas, como comentábamos. Agora xogando dende atrás, Curro. O Betis en iniciación, deixa pasar a pelota, non quere sustos Xandre Fraga, vai o Chan. E vai ser saque de banda para os andaluces. Enzo Jesús sacou xa, e xoga co pé. Manuel, salta a presión Pedro Ildefonso. Meteuse entre centrais agora Miguel Ángel Romero. Curro Macías, erra no pase, cae de novo a Romero. E vai ser falta de Pablo Aparicio. Posesión pro Betis. Marchouse un dos goleadores do partido, pero entra agora Enzo, xogador de último ano, 2007, un dos xogadores con máis minutos na Liga, e o máximo goleador con 12 na competición ligueira. Xogador de diferente perfil, non tan cortador, non tira tantos desmarques de ruptura como era Sá, pero sí con mellor magnexo, mellor xogo no apoio, o pé. Seguro que o xuntan con Corralejo para buscar ese desequilibrio por dentro. Imos ver como reacciona ese xogador na punta de ataque do Betis nestes últimos minutos da segunda metade. Marchouse a pelota, vai sacar de banda o equipo verde e blanco, a presión tímida de Kibet, xogou atrás Rica Fúnez con Curro Macías. Agardando en bloque medio agora o Celta, en saída Romero. Hai oxígeno pola dereita, Curro en conducción, chegando á liña divisoria. A apertura pola dereita, boa parede, boa combinación, doble parede, segue a gañar terreo o Betis. Eles cando xogan teñen bo pé, xa comentábamos dende o inicio. Teñen bo pé, están a avanzar con moitas paredes por dentro, aínda que desta vez rexeitou Izan. Agora hai falta de Pablo Aparicio. Temos que darlle moito mérito ao partido do Real Cruz Celta, porque estamos enfrentándonos a un rival dos mellores de España a nivel nacional e tamén a nivel europeo. Fixeron unha gran Youth League, eliminados polo Inter en octavos de final, pero eliminando o Porto, eliminando Tottenham, Basilea, canteiras moi potentes. Despois teñen moito xogador en primeira red, con moita experiencia xa. Estamos hablando da élite do fútbol juvenil en Europa, e os nosos, como estamos vendo, están facendo un moi bon partido, moito sofrimento por momentos, pero con esas saídas a contraataque, situacións tamén de campo, de ataque organizado, onde tamén temos capacidade e recursos para facer dano, onde estamos sendo moi perigosos, e a ver esos últimos minutos, sobre todo tamén a nivel físico, como respondemos, un campo grande, natural, esa tensión do partido, do encontro, esperemos que o paguen eles e non nosotros. Estás a notar o tema físico nestes últimos minutos, xogando neste terreo de xogo grande, como di Alex Abalde, céspede natural. Ainda que outro día, ollo esa pelota filtrada, balón dentro da área, o remate non foi nada bo de Carlos de Roa, marchouse fora. Eses despistes defensivos neste momento do partido poden custar moi caro,
Por sorte non lle pegou ben a pelota Carlos de Roa. Aquí o pase de Manuel, non corta ese balón Noa. Mira, erra Raúl, o que chega aí en segunda liña de Noa. E por pouquiño o susto, o susto que leva no corpo o Celta nesta acción de Carlos de Roa. Dicíamos o tema físico porque, claro, céspede natural, campo grande, aínda que outro día o partido de Liga de División de Honra fronte ao Valmiñor xogámoslo en Barreiro para que os rapaces adaptásense ben a estas circunstancias, pois pesa, lóxicamente pesa, algún que outro xa está a facer estiramentos de xemelgo e vai ser algo importante a ter en conta nesta recta final do encontro. Kibet, boa recuperación, Aparicio xa pensaba en armar o disparo Aparicio dende aí, pero Betis estivo rápido na recuperación, estaba en fora de xogo Pablo Aparicio logo desa presión de Aldrin Kibet. Correcto, como dicías, o estado do terreno de xogo o facelo en erva natural, a pesar de haber entrenado pois estas últimas 3 semanas tanto na Fouteza como en Madruga nos campos naturais, eles están acostumados a xogar tamén competicións europeas en campos deste nivel, en estadios. Esperemos non pagar ese exceso non de Mira, agarda Alex a recuperación de Aparicio, mete o balón cara adentro, outra vez Manu. Hai segunda xogada, este Hugo, Kibet no balcón da área, non controla ben Kibet, chega ben Carlos de Roa. Fixadevos aí outra presión, meteuse en problemas Curro Macías, o Celta está a detectar aí a parte débil da defensa do Betis, pero es que está Manu González, o porteiro, moi concentrado. Moitísima enerxía de Aparicio, salta moito a balón, moi agresivo, moi intenso en todas as súas accións, a ver se nos seguintes balóns que queden aí mortos cerca da portería contraria pode facerse con eles e poder lograr o gol. Hai troco no Celta, por iso non sacan de banda todavía, porque marcha Hugo, que é un deses xogadores que estaba a facer estiramentos, Hugo Pérez, nos últimos minutos, e xa está no terreo de xogo Diego López, co dorsal 29. O tema de estirar os xemelgos é algo determinante para ver se un xogador está ben físicamente ou non, Alex. É determinante, moi importante, moi circunstancial tamén son os cambios agora. Entran 2 xogadores do 2009, é típico, estamos nunha etapa no clube onde estamos anticipando procesos, son xogadores que o ano pasado están en edad cadete, agora mesmo estamos con 3 xogadores no terreno de xogo, xogando nas semifinales de Copa do Rei de primeiro ano. Creo que eso ten un mérito tremendo porque, por exemplo, o Betis non ten ningún xogador no campo, eso ten na convocatoria. Eso é algo a ter moi en conta, como di Alex Abalde logo destes trocos, o que comentaba eu de Diego López, e tamén entra Matute, marchou Kibet. Neste minuto 83 no Anxo Carro, chegando xa case o tempo regulamentario, os 90, e polo de agora empate, Betis 2, Celta 2, este home protagonista, este rapaz protagonista, todo xente nova, xogando esta Copa do Rei xuvenil, con ilusión, con ganas de crecer no mundo do fútbol, de facer cousas importantes, tanto no Betis como no Celta, pero Manu González, o porteiro do Betis, hoxe está a ser moi protagonista polas súas intervencións. Mais do Celta, pola esquerda agora, Bocaneo, queren agardar o remate Aparicio, mira como ergue a man Aparicio buscando aí o centro, a terra de ninguén. No balcón da área non consegue controlar Pedro, agora é Anthony Cállate o que intenta recuperar a pelota, consegue na primeira xogada, non na segunda, xuseitón de Anthony, e cartón amarelo pro 14 do Celta. Tiña que facer a falta, senón marchaba o futbolista do Betis. Equivocábame ao decir que eran 3 xogadores de primeiro ano, equivocame porque son uno máis, son 4 ahora mismo xogadores de primeiro ano no terreno de xogo. Creo que eso é o dato relevante, o dato importante neste partido. Estamos adelantando procesos, estamos xogando con xogadores moi xóvenes, partidos de alto nivel, xogadores juvenis en primeira ref, incluso partidos ou xogadores juvenis en primeira división como debutou o outro día Antañón. Creo que eso é o fundamental nun clube de formación. Funes metía o centro cara Morante, coa testa non atinou ben o autor do primeiro tanto do Betis no día de hoxe. Vai ser saque de portería pro Celta. Dieizan os seus que marchen cara arriba, que pode haber envío longo. Agardando por ese envío, de seguro, Pablo Aparicio. Cara el vai a pelota, ainda que pasa antes por Matute. Outra vez o balón cara ao ceo de Lugo, xa noite pechada aquí en Lugo, en toda Galicia, lóxicamente.
Cando ataca o Betis pola esquerda. Por dentro agora na presión Xandre Fraga. Traballa na banda, traballa por dentro. Agora obrigando a Iván Corralejo a meterse cara a zona central. Matute non quere meter a perna. Carlos de Roa xogando para Rica Fúnez. A apertura de novo pola esquerda, insiste por aí o Betis, Antonio González. Ata 3 xogadores do Celta presionando nesa zona. Romero, pisa a pelota Romero, volve a insistir pola esquerda, non ve claro, xira outra vez, leva a bola dentro. Antonio González cambia de ritmo, ten espazo para correr. O caneo de Antonio deixa a pelota dentro da área, ese tiro cruzado defectuoso, pero había fora de xogo de Enzo Jesús Fierro. Moito perigo aí nese pase filtrado, deixaronlle moito espazo a Antonio González para filtrar o pase. Por sorte pro Celta estaba Fierro en fora de xogo. Claro, estes minutos, quedan 4 minutos para que acabe o partido máis o desconto. Tranquilidade cando estamos en bloque baixo, vamos a intentar xogar en campo contrario, pero non precipitarnos, porque de aquí pode socar. Mira esa pelota de Pedro Ildefonso. Petouno Longueiro, esa vaselina con moita picardía. Intentou o golpeo Pedro Ildefonso. Accións puntuais do Celta que estános a servir para o equipo, para que o equipo siga conectado, que estamos a ver a un Betis apretando moito, dominando con balón, a un Celta sufrindo en bloque baixo, pero de cando en vez aparecen estas accións, a piques estiva outra vez Pedro Ildefonso. Temos xogadores no campo agora como Pedro, como Matute, moi creativos, con moita capacidade co balón no pé, con moita responsabilidade para terla, para querela. Creo que temos que buscar a eles van a darnos a pausa necesaria, despois van a buscar esa acción máxica, esa acción diferente que moi poucos xogadores teñen para buscar a portería e poder facer gol. Vai o Betis pola dereita. Internada na área de Óscar Masqué. Meteu a perna o defensor do Celta. Fixadevos aí como Raúl Chirveches. Logo, despois de cada acción, pide activación nos seus. E aquí a repetición da picadiña de Pedro Ildefonso que petou no Longueiro. Outra ocasión clara do Celta, que estamos a falar moito de que estamos a sufrir sen balón. Lógicamente sí, o Betis está a apretar moito, pero as ocasións estiveron aí. A ver o córner. De novo Fúnez. Pechadiño, primeiro pau, mete a cabeza Aparicio en segunda xogada, pegoulle dende moi lonxe Antonio, vai sacar de portería Izan. Importante como xestiona tamén Izan estes minutos, os inicios, os reinicios, seguramente xogue con última liña todo, buscando a Aparicio, o segundo balón e captar o segundo balón para a partir de aí poder atacar. Vai envío longo de Izan Server, buscando a posición ofensiva. Pedro Ildefonso neste caso, aínda que recupera o Betis. Boa recuperación agora dos nosos. Logo desa segunda xogada gañada polo Betis. Aínda dormiuse un pouquiño aí Pedro Ildefonso, recupera Fierro. Tamén aparece por aí Romero, Xuxeitón, de un, de outro. E ao final, falta prol do Betis. Cartón amarelo para Pedro Ildefonso. Anotando ese cartón o colexiado cando estamos xa, pois, nos intres finais do partido desta primeira semifinal da Final Four da Copa do Rei Xuvenil no Anxo Carro en Lugo. Recordamos que se chegamos en empate ao final do marcador, ao final do partido, perdoa, tendemos 2 minutos ou 2 períodos de prórroga de 15 minutos. A seguir acumulando minutos nesas pernas de rematar en empate antes dunha hipotética rolda de penaltis, lóxicamente. Pero ainda hai que xogar moito, quedan minutos para chegar ao 90. Temos que comprobar tamén canto será o tempo engadido. Ese cartón amarelo para Pedro Ildefonso que apuntábamos hai uns instantes. Mais do Betis pola esquerda. Meteuse por dentro Carlos de Roa. Ollo ese desmarque de Antonio, non hai fora de xogo. Vai Antonio González, mete cara atrás. Xandre Fraga que falla e o balón que acaba entrando. Meteu a man Izan Server. Pero ese remate de Fierro acaba no fondo da portería do Celta no minuto 89 de partido. Mazazo para os nosos. Celebran os verde e blancos. Enzo Jesús Fierro marca o terceiro. Betis 3, Celta 2. Lástima as dudas que ten a liña defensiva nun suposto fora de xogo, dá moito espacio o poseedor, moito espacio dentro da área, cerca da portería, busca un pase atrás e Enzo, o goleador do Betis, consigue un moi bo gol.
Bo gol de dianteiro, agora o tempo engadido, 5 minutos, ata o 95 tenemos partido, teremos que xogar ata o 95, xa co marcador en contra, logo deste tanto. As dúbidas, como dicías Alex, no? Do fora de xogo non hai fora de xogo, que hai un xogador que queda ali descolgado, e Jorge Sálamo, falla no despexe inicial Xandre, Izan tamén ten dúbidas para meter a man e sacar o envío de Enzo. E acaba a xogada en gol do Betis. Vemos aquí repetida. O recurso é bo de dianteiro, penso que pode pegar con zurda, pero mete aí rapidamente armando a perna dereita para enganar seguramente tamén a Izan Server, que non é quen de sacar a pelota. Correcto. É mazazo, un gol así. É un balón moi complicado para o portero, balón cercanos ao ombro, ombreiro, o tronco, é moi complicado sacar a mano. E o dianteiro, goleador, Fierro, pues ten moita calidad para buscar esos golpeos. Lástima aí quedou un poquinho hundido, Sálamo rompía fora de xogo, lástima esas dudas de Raúl, esas dudas de Sande no fora de xogo, onde lle deron demasiado espacio que Enzo pudo facer rebater o porteiro. Agora o balón morre no peito deste home de Manu González, que marchará hoxe para hotel, seguro, ali en Lugo, pensando que grazas a él o seu equipo pues chegou con estas opcións de victoria ao final, Imos ver que pasa daqui ao 95, pero fixo moito para que o Betis este agora gañando o partido o seu porteiro. Mais do Celta, intentona pola parte esquerda, cae aí na frontal da área, piden penalti, o colexiado pita falta fora da área, pero é unha acción de funambulismo, Agora cae o xogador do Betis aí tamén. Non sei se houve pisotón, pero é unha falta perigosa a prol do Celta. Había dúbidas en directo se era dentro era fora. O colexiado tivo claro o momento de sinalar a falta. Vai ser unha falta fora da área moi perigosa. Foi moi xusta, creo que casi na línea a falta en esas categorías. Vemos acción aquí repetida, como Diego López vai se cara dentro e fora, sí, é fora da área. Pero penso que tamén pode mancarse o defensa do Betis nesa xogada, porque dalle a patada a Diego e tamén dalle unha patada ao Chan, que aí o empeine pode sufrir, A ver como sesionamos esta acción de balón parado. Balón parado, como dicen, ao principio do partido tan importante neste ano, que tamén estamos traballando. Temos moi bons lanzadores, unha situación ao mellor un poquinho cercana ademais a portería, a ver se colle a comba, a ver se baixa o balón, se buscamos ao lado do porteiro. Seguramente montaremos unha doble barreira co objetivo de intentar obstaculizar a visión do porteiro e buscar ese golpeo que colla os tres palos. Nesas categorías, a pesar do pouco tempo que queda, sempre se serán moitas situacións de gol nos últimos minutos. Esperemos que aparte desta o Celta teña máis e poda empatar o encontro. Pois mancouse de verdade, hai Óscar Masqué. Penso que non pola patada que lle dá Diego López, senón pola patada que lle pega o Chan, porque aí o empeine sufre. O troco prodúcese. Marcha mancado Óscar Masqué e vai entrar para estes últimos minutos Kenta Bandera Yoshida, o xogador nipón deste Betis juvenil. Ollo a falta, está Jorge, está Anthony, Jorge Sálamo colocando con mimo aí o balón, como decía Alex Abalde, esa dobre barreira que está aí para impedirlle a visión a Manu González. Perfil zurdo Jorge, perfil dereito Anthony Callat, falando aí os dous do que poden facer e do que van facer nesta xogada importantísima a estas alturas do encontro. Betis 3, Celta 2. Toma carreira Jorge, pode ser Anthony ou pode ser Jorge. O colexiado asubiou, vai Jorge Sálamo, disparo fora. Marchou fora o disparo directo de Jorge Sálamo. Por pouquiño non entra esa pelota. Vai ser saque de portería prol do Betis. Vemos aquí a acción repetida. Axustou moitísimo e saiu moi preto dese poste dereito da portería do Betis. Como decíamos, moi complicado que o balón caia por encima da barreira cando está a falta tan cercana a portería. A ver se temos outra ocasión, a ver se somos capaces de dominar ese primeiro balón agora no xogo directo e podemos ser a última ocasión de gol que nos permita empatar o partido. E o que quere o noso Celta, o que quere o equipo de Alberto Suárez. Tiñamos o partido controlado alá polo minuto 20 con ese 0-2. Foi quen de remontar o encontro no 89 o Betis.
Agora con as presas, Xan de Fraga quere sacar rápido. Balón cara atrás, Noa metelle en un compromiso aí o seu compañeiro Raúl, recupera Morante. Vai Morante, mete o balón, agora moi desaxustado o equipo, recupera Diego López, a carreira coas presas, rebasa a liña divisoria, quere correr Diego López, cae un xogador do Celta, máis de Diego, vaise por dentro, cae Diego, non hai falta, esa presión agora ten que seguir, acaban despexando os xogadores do Betis. Fierro controla con moito espazo, non hai fora de xogo, quedou aí descolgado Jorge Sálamo, vai ser un contra un, vai Morante, boa parada de Izan, penso que puido mancarse aí na faciana Izan Server, segue o xogo, para a xogada o colexiado porque decatouse que o balón impactou no rostro de Izan, non sei se no pescozo, aí na cara, pero mancouse o porteiro do Celta nesta acción, ainda que fixe un bo traballo aguantando aí na súa posición e impedindo o cuarto gol do Betis. Ocupou moi ben o espacio, ao final se fixo moi grande, o golpeo sacou parece que coa cara. A ver se estas paradas e o gol, pois o tempo prolongase un poquinho máis e insisto, ter a última oportunidade, a última ocasión, meter o balón en última liña, acumular moito xogador e aí se captamos o segundo balón, a partir de aí poder atacar, facer un ataque rápido e cherar algo á portería contraria porque creo que somos merecedores mínimo do empate. Claro, dunha xogadiña máis que está agardando o Celta para atopar o empate e forzar unha prórroga no Anxo Carro. O tempo está cumprido, xa rebasamos ademais bastante eses 5 minutos de tempo engadido, pero houve un gol neste tempo engadido, o gol do Betis. Bueno, foi aí no 89, pero coa celebración e demais xa comeron case un minuto do tempo engadido, agora este parón. Bueno, imos ver como este home xestiona o tema. Gorka Mazo, colexiado do partido, se engade ou non engade máis minutos. Agora vai a ser balón a terra. Os xogadores do Betis pedindo xa que pite o final. E os xogadores do Celta recordándolle que podría engadir algo máis. Balón a terra, xoga o Betis, Carlos de Roa, curto balón, pode haber un ataque máis. Anthony Callat perde a pelota, balón a terra de ninguén, aínda que Callat domestica esa bola e manda cara a esquerda. Diego López, balón filtrado, despexa Curro e vaille caer aí a Jorge, xoga cara atrás con Izan, pode quedar unha máis. Izan non quere problemas, non quere arriscar e manda a bola fora. Isto pode ser determinante, vai levarlle un tempo agora o Betis, ese saque de banda. Xa debos aí os xogadores do Betis xa nerviosos. Ollo que está un pouco mareado, Izan Server. Parece que encontrase mareado, sí, logo dese golpe. Sí. Ya non teña nada aí Izan. E quede nese susto, nese golpe, pero o tempo pasa e o partido está a piques de rematar. O Betis gañando tempo nesa posición, pretiño do córner, o colexiado que a subía, non hai tempo para máis, rematou o soño do noso equipo xuvenil na Copa do Rei nesta tempada 25-26. Celebra o Betis que vai estar na final aquí en Lugo o domingo ás 11:45. Veremos contra quen, Barça ou Deportivo da Coruña. Moitos dos nosos chorando, aquí Xandre Fraga logo do esforzo, moitísimo esforzo, moitísimo traballo ben feito, hai que dicilo, pelexando todo ata o final, pero non puido ser. Isto é fútbol. No minuto 89 chegou ese tanto do Betis que determina a nosa eliminación desta Copa de Rei. Eso sí, na Final Four, Alex, agora eles choran, pero de seguro mañá terán que estar orgullosos do traballo que fixeron nesta competición ata o día de hoxe. É unha lástima porque o inicio do partido foi fantástico, o porse en 2-0 por diante no marcador, pois te axuda moito tamén ao desenrolo posterior do partido. Creo que a mellor esa diferencia dos goles deu moita enerxía ao Betis, provocou que sonara moito ao campo contrario, que se precipitase incluso en saltos, eso provocou que o partido por nosa parte tivese moi pouco control, moi pouca presencia en campo contrario. Aínda así, contraatacamos moi ben e tivemos 3, 4, 5 ocasiones de gol donde Manu, o portero de Betis, é determinante no resultado final. Como sentimos? Sentimos moi orgullosos deles. Este é un paso máis no seu proceso de formación.
é un paso duro, un paso cruel, pero simplemente seguramente se un aprendizaje moi bo para nun mañá, e creo que vai ser moi pronto cumprir uno dos obxectivos maiores que temos nós, que estes xogadores que están hoxe pisando Anxo Carro xoguen no primeiro equipo, estén no fútbol profesional e o fagan no estadio de Abanca Balaídos. É que é certo que dis, non, Alex? Ahora mirábamos aí, fixadevos, en Alberto Suárez, Alberto como está a consolar os rapaces, logo desta derrota dura, porque, claro, perde o seu encontro no minuto 89, eles tiñan esa ilusión, sabíamos, non, falando cos rapaces estes días, non, de poder estar na final desta Final Four, era como unha especie de mini obxectivo deles neste momento da súa tempada particular, pero cando analicen todo con perspectiva, de seguro vanse dar conta que o traballo está ben feito, que van seguir traballando para que o obxectivo principal do club e deles tamén, do corpo técnico, de seguir formándose como futbolistas para que algún día pois poidan estar no primeiro equipo, como xa están moitos dos rapaces feitos na Madroa, Alex. Hoxe toca sufrir, toca frustrarse un pouquiño, os que celebran son os do Betis, pero a folla da ruta é ben clara. Mais alá do título, que se nos vai escapar, lóxicamente, non estaremos nesa final, pero a folla da ruta está ben estruturada e ben clara. Hai que darlle moito valor a onde hemos chegado, con quen chegamos, con técnico da casa, con técnicos da casa, con xogadores que levan anos aquí no clube, xogadores máis xóvenes. Recordo que acabamos o partido, unhas semifinais de Copa do Rei, con 4 xogadores de primeiro ano do 2009. Creo que é un dato espectacular. Añadimos máis a Mateo, que empezou como titular. Creo que o futuro é noso, creo que se está facendo moi bo traballo, creo que estamos cumplindo etapas, estamos cumplindo obxectivos, metas. A seguinte, creo que a temos moi claras todos dentro do clube, que estes xogadores estén no fútbol profesional, estén no primeiro equipo. Creo que pouco a pouco o van a lograr. Han demostrado hoxe, o están demostrando de toda a tempada. No próximo partido, no próximo objetivo, próximamente que teñan, creo que tamén o van a demostrar. Sentimento de orgullo por os xogadores, orgullo por o técnico, orgullo polo equipo, orgullo polo clube. Non toca máis que seguir, aceptar a derrota, encontrar as ferramentas para seguir mellorando, e isto non para. Alex Abalde, moitísimas grazas por estar hoxe con nos aquí en Celta Media nos comentarios desta semifinal, deste partido que rematou con derrota por o noso xuvenil. Ata a próxima, Alex, unha aperta. Ata a próxima, un abrazo. Pois marcha Alex Abalde, nos recollemos tamén mentres o Betis queda celebrando esa clasificación para a final da Final Four desta Copa do Rei xuvenil. Os nosos xa están no vestiario, pois lamentándose, eles querían estar na final, pero como dicíamos agora na análise do postpartido, lóxicamente haberá que ter perspectiva para que nun futuro non moi lonxano, pois estes rapaces valoren o que fixeron nesta Copa de Rei, aínda que non van poder pelexar polo título. Recollemos, como digo, dando as grazas a toda a xente que estivo aí ao outro lado, seguindo esta retransmisión en Celta Media. Graciñas a todos, como sempre, por estar aí. Non puido ser unha mágoa, quedamos en final aquí no Anxo Carro. Betis 3, Celta 2. Ata a próxima.